Bo día a todos. Comenzamos o pleno ordinario do 31 de outubro de 2017 cos seguintes puntos na orde do día. Primeiro punto. Aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 26. Hai alguna incidencia ou é unanimidade? Segundo punto. Non sei se hai debate, se... Non, bo día, non queremos debate, apoiámoslo. Unanimidade. Terceiro punto. Aquí sí que hai debate, queren debate. 5 minutos o voceiro do Goberno, 6 minutos, perdón. Bueno, buenos días a todos. Gracias, señor presidente. Tanto a proposta que vai agora no punto 3 como o punto 6 e o punto 7, eu creo que se deberían de tratar xuntos e non hai inconveniente porque se refieren... perdón, o 8. 3, 6 e 8, tratalos xuntos e non hai ningún inconveniente. Dígame. No, 8, 9. Perfecto. Bueno, pues aclarado estas dudas que eu tiña, eu creo que se non hai inconveniente, tratámoslos os 3 puntos xuntos. Bueno, aquí, como todo o mundo conoce, hai unha proposta dun grupo desta Diputación onde se preveía un importe importante para actuacións nas carreteras provinciales que tuveron unha gran melloría nestes últimos anos. Eu creo que pasamos, como se dixe en algún momento, de 300 kilómetros de aglomerado, algo menos, a cerca de 1.500. Con esta actuación que se aprobou outro día, que eu espero tamén que no futuro continúe, pois pasaríamos a ter dos 4.300 kilómetros que temos en aglomerado, pois aproximadamente a mitad, 2.200, con as cantidades que van directamente, máis cas melloras e cas baixas que haxa, pois poderase aumentar o número de kilómetros en aglomerado en quente, con señalización vertical e horizontal, que vai mellorar, obviamente, aquelas vías máis principales de cada concello. Creo que é un plan no que temos que felicitarnos todos, porque foi un acordo dos 3 grupos, os 3 grupos participaron con criterios obxectivos, non se vai deixar a nadie fora, faltan os ayuntamentos independientes, pero que son 3, que tamén van a recibir cantidades similares a dos outros concellos gobernados por Partido Popular, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego. Para nós, para o Grupo Provincial, é unha satisfacción que os outros grupos entendan as necesidades que teñen as carreteras provinciales, que son moitas, e é verdad que moitas das carreteras que temos como provinciales pois son carreteras locales ou carreteras que, como en algún momento dixen, pois teñen un tráfico moi definido. Por iso é importante que esta cantidad de 15 millóns e as que esperemos que veñan detrás podan irse executando e facendo aquelas carreteras que cada concello, que neste momento creo que neste plan participaron todos os concellos, pois podan considerar prioritarias, ben porque teñen un maior número de vehículos, ben porque son unha travesía, ben porque, polas circunstancias de cada concello, consideren que esas, da parroquias importantes, pois que eses accesos son os máis importantes e os máis necesarios. Vanse respetar todas e cada unha das propostas que fixeron os concellos. Pola miña parte, nada máis, agradecer aos grupos este apoio a esta proposta, esperar as súas intervencións por se hai que puntualizar algo sobre o mismo, pero eu creo que son temas xa tratados e manidos en distintas reunións que non deberían de ter maior problema. Nada máis e moitas gracias.
6 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, pois, moi bo día a todos. Certamente, non creo que... Non creo que seña necesario os 6 minutos, porque, como decía... Pois non sei se... Bueno. Como decía o vicepresidente, é un asunto que foi debatido previa a esta sesión plenaria. Por contextualizalo, o debate plenario máis inmediatamente próximo foi unha iniciativa que levou este grupo para solicitar precisamente un plan de estradas en donde a nosa reivindicación era máis ambiciosa, toda vez que somos perfectamente coñecedores que 15 millóns de euros, aínda que indudablemente se van a notar na rede viaria provincial, non son suficientes para repoñer o estado que deben de ter as carreteras, especialmente aquelas prioritarias ou máis transitadas. Podría contextualizar nesa iniciativa, pero podría tamén enumerar repetidas solicitudes de distintos concellos, na maioría dos casos, ademais, co acordo unánime de todas as forzas políticas, porque a ninguén se nos escapa que as infraestructuras son clave para o desenvolvemento dos nosos concellos, para o desenvolvemento das nosas empresas e tamén moi valorados polos veciños e veciñas que inciden moi directamente na súa calidade de vida. Naquela moción que cito, que todos os aquí presentes recordaredes, nos pedíamos, como decía, 45 millóns de euros. Naquel momento o Goberno enmendou ca concreción dos 15 millóns nunha operación de endebedamento. Estamos a finais do ano 17, entendo que neste exercicio é probable que non dé tempo a executar moito, contextualizo ese investimento para o ano 18, pero si me gustaría que quedase claro que no ano 19 non deberíamos de conformarnos ca cantidade dos 15 millóns de euros. Non ten por que irse unha operación de endebedamento, estamos abertos a negociacións para outro tipo de recursos, pero precisamente o representante do Goberno que defendeu neste momento esta iniciativa pois será o principal interesado, porque non deixo de estar solicitando que a área que representa pois teña máis recursos para poder mellorar todavía máis as estradas. É indudable que dá un gran impulso. Este grupo entende que aínda non palía discriminacións, sempre puxemos en evidencia unha discriminación nos investimentos das redes viarias. Hai concellos da nosa provincia que afortunadamente teñen unha totalidade das redes viarias arranxada ou un porcentaxe moi importante, e hai outros concellos que tiveron unha importante desatención, que con esta axuda non se corrixe ao 100%, pero que si damos un paso importante. Trátase, como decimos sempre, tendo en conta a realidade política desta corporación, de acercarnos naquelo que nos une, a necesidade de invertir na rede viaria únenos. Esta é unha proposta que nos une, da que podemos estar, pois, non sei se plenamente satisfeitos, pero, dende logo, lixeiramente sí, porque seguimos dando pasos para que os concellos pois poidan percibir desta institución unha colaboración, unha cooperación como non estábamos acostumbrados nos últimos 10 anos. Por iso, sí me gustaría acadar o compromiso nesta sesión de que no ano 18, aínda que non teñamos que ir a ningunha operación de endebedamento, estamos de acordo con que esa cantidade se topee aí, pero sí que dos recursos propios poidamos ter máis investimento para estradas do que viñamos habituados a ter, que prácticamente conservación e o plan de obras pouco máis se destinaba a esas vías. Creo que 15 millóns lucirán e notaránse na rede viaria, pero todos sabemos que non van a ser suficientes, e ese compromiso ca rede viaria provincial debe manterse no ano 19 e non circunscribirse solamente a operación que vamos a facer hoxe. 6 minutos o Benega, non quere? Simplemente agradecer a portavoz do Partido Popular que se é interesado no ano 2019.
eu espero que sí, pero daqui a lá sabe que hai eleccións e vamos a ver quen é o interesado. Agradecerlle que conte que eu vou estar aquí. Vou no intentar. Agradecido eso, eu creo que non hai problema ningún, coincidimos, as cantidades son as que son, os recursos da Diputación tamén son os que son. Aquí estás invertindo, ao final, algo máis dos 4 millóns ou dos 10 millóns, 11 millóns de euros que figuran nos presupostos, por cantidades de remanentes, etcétera, que se destinan tamén a carreteras, pero a verdade que xa o dixen algún día, o sea, aquí, cando nos chegamos ao goberno, as cantidades que se viñan manejando eran 15, 16 millóns de euros en carreteras provinciales. A partir de aí, con os compromisos que había, do canon, as residencias, etcétera, a Granxa Gallos o Crasto, foise sacando donde máis había e quedando un presuposto moi axustado en vías e obras, que son 6 millóns aproximadamente para a conservación, que están liquidados prácticamente todos os anos antes de acabar o ano, máis un alrededor de 4 millóns máis os remanentes que tamén, neste caso, están consignados e están xa para executar nas distintas carreteras provinciales. Obviamente, se nos faltan, unha vez rematado este plan, vannos a quedar ao redor de 2.200 kilómetros, dos cuales podemos decir que hai ao redor de 1.000 que poden ser carreteras de terceira, cuarta categoría, que terían menos tráfico, menos necesidades, e que incluso se podían, con un mantenimento bastante correcto que se está facendo, pois sin meter un aglomerado en quente, que as características que fixemos en todas as carreteras, que ao final é un aforro importante, porque cada carretera que facamos en aglomerado en quente estamos evitando o mantenimiento nun plazo de 10-15 anos, que son cantidades moi importantes, sobre todo nunha red tan importante, tan extensa como a da Diputación de Lugo. Eu, obviamente, agradezco a sensibilidade do Partido Popular. Os 15 millóns vamos a intentarlos, como dixen en un momento, de gastalos no ano 2018, o sea, está facendo un esforzo grande o Servicio de Vías e Obras nestes momentos para facer os proxectos. Tamén sería interesante que aqueles concellos que todavía non aportaron que carreteras onde queren invertir esas cantidades non nos fixeran chegar para poder poñer en marcha xa a partir de hoxe. Eu espero que o día 6, o lunes, estén os primeiros proxectos de estos 15 millóns xa en contratación para ir iniciando a contratación do gasto e ao largo de 2018 telas contratadas na súa totalidade. Esa é a intención deste departamento, pero que tamén necesita do esforzo e do apoio dos concellos para clarificar exactamente onde van esas cantidades e cales son as carreteras que eles consideran que deben de mellorar, porque eso creo que é o elemento principal deste plan, o consenso e o acordo de todos os grupos políticos, de todos os alcaldes, para leválo a cabo. Pola miña parte nada máis, gracias, e obviamente no 19 este ou non este, se en vez de 15 son 30, pois moito mellor. Gracias. Ben, neste segundo turno, vostede sabe, señor Martínez, que este grupo Sensibilidade para que se producira investimento na rede viaria provincial tuvo sempre, non? O que desgraciadamente non tiña era moita receptividade, pero afortunadamente iso foi mudando. Hoxe damos un paso máis nunha imaxe resolutiva desta institución, nunha imaxe de colaboración e cooperación cos concellos e cos veciños. Valoramos moitísimo ese respeto á autonomía local, que os propios concellos sexan escoitados, tanto no lugar como na forma. Valoramos moito ese incremento económico, solicitamos transparencia no procedimento, que efectivamente os proxectos se vayan executando con total información a todos os afectados. Temos que facer unha última reflexión. No ano 19 é certo que hai eleccións municipais, pero en todo caso non creo que señan antes de maio do 19. Iso quere decir que quedan 5 meses de importante traballo, que se fai con planificación, pois seguramente é máis acertado. É verdade que vostede levanos dado moitas sorpresas, eu non sei se se vai ir antes do 19, pero eu agardo que agora que empezamos con esta nova forma de traballar, con unha planificación pois absolutamente colaboradora, pois si lle prego que aguante, que se aguantou situacións moito máis difíciles hasta o 19, e que no ano 19 pois sigamos facendo forza para que, aínda que non seña, insisto, por medio dunha operación de endebedamento, pero sí, dos recursos que ten a institución, poidamos seguir paliando as deficiencias que teñen as estradas provinciais, que dito seña de paso, remato xa,
Pois, por ser unha das máis extensas de España, pola nosa orografía, pola nosa climatoloxía, pois entendo que o seu mantemento é costoso e os recursos son limitados. Pero se demos un paso máis, non poido máis que agradecer a súa receptividade como do resto do Goberno e tamén non poido máis que agradecer en nombre do meu grupo pois un paso máis nunha etapa pois marcada por uns acordos que, sin duda, os cidadáns van a saber valorar e van a agradecer. Ben, entendo que... No, simplemente agradecerlle o tono, vexo que está festiva, o cal lle agradezco personalmente. Vexo tamén moi ben informada, anunciarnos que vai haber eleccións en maio do 19 de junio, co cual, pois que nos vamos a presentar, ou que intentamos repetir, é unha noticia importante. Eu creo que a línea, ao final, é esta, o sea, acordos, negociar e tratar de que as infraestructuras desta provincia, que as da Diputación, obviamente, estaban nunha situación bastante mala, podan mellorar e nos podamos todos desplazar con seguridade e sin problemas pola red viaria provincial que dá acceso e une todos e cada un dos concellos desta provincia. Nada máis, gracias polo tono, esperar e estar aberto a todas as propostas en este sentido que se presenten daqui a 2019. Gracias. Ben, entendo que en todos os puntos 3, 8 e 9 se aproban por unanimidade. Cuarto punto. Proposta para o cambio de titularidade a favor do Concello de Begonte dun tramo da Estrada Provincial Lugo P0803 de Alto de Gaibor a Feira de Zarroso. Ben, non sei se queren debate, senón tamén pasamos a aprobarlo. Unanimidade. E o quinto punto. Proposta relativa á solicitude de cambio de titularidade a favor do Concello do Saviñao dun tramo do antigo trazado da vía provincial Lugo P5804 de Rebordondiego e de Ferreira a Currelos. Tendo que é o mesmo caso, tamén unanimidade. Sexto punto. Proposta de aprobación se procede de declaración de investimentos financieramente sustentables. Neste caso, non sei se queren debate. Queren debate? Non. Unanimidade, entonces. Sétimo punto. Proposta de modificación do orzamento da Deputación de 2017 vía suplemento de crédito por 588.633,50 euros. Unanimidade. O octavo e o noveno xa están. Décimo punto. Décimo, proposta relativa á designación do responsable do contrato e dos membros integrantes da Comisión Técnica de Apoio para a execución do contrato de concesión da xestión e explotación do Centro de Recría da Deputación de Lugo. Neste caso, si hai debate. Sí, bos días, señor presidente, bos días, señores e señores deputados. Só aclarar o sentido do voto do Grupo Provincial Popular, que neste caso vai ser a abstención. Levamos moito debatido sobre o centro de Recría e somos coñecedores todos das posturas que manteñen cada grupo. Dende logo, o Partido Popular o que non vai é entorpecer e o que vai facer é facilitar que dunha vez por todas este investimento pois sexa beneficioso e se beneficien sobre todo o sector gandeiro leiteiro da provincia de Lugo. O que sí temos dúbidas, en este caso, e non estaríamos moito de acordo, é co representante, en este caso, do responsable do contrato, que sería a persoa representante da Deputación Provincial, que sería o actual director da granxa. A persoa que levou a unha granxa que era modélica na provincia de Lugo, en canto á xestión, en canto á xenética, á situación actual, pasando dunha granxa autosuficiente a unha granxa totalmente dependente na situación en que se atopa a día de hoxe, non creemos que é a mellor persoa, en este caso, para ser o representante e o responsable do contrato e representante por parte da Diputación Provincial. Pero, en este caso, o Partido Popular vai absterse e facilitar que o centro de recría, dunha vez por todas, pois se poña en funcionamento e beneficie o sector gandeiro lácteo da provincia de Lugo. Non sei se queren añadir alguna cousa. Sí. Bueno, visto que o Partido Popular quere debate, polo que vexo quere debate,
eu solamente me vou centrar nunha cousa, non é verdade o que acaba de dicir usted, nosotros pasamos a nombrar a cada área, neste caso comunicación, intervención, medio rural ou os técnicos da mesma granxa, que formarán unha comisión que será feita no seu propio día. Pero tamén quero, isto sei que non vai gustar, me parece moi ben que dan sempre que nunca están en contra. Eu digo que cando se tratou por todos os medios a través de Ganados Deus, o Partido Popular estaba detrás. E non quería que nen por todos os medios se abra a granxa, porque levan piando toda a vida e están en contra da granxa. E ao contrario, os nosos gandeiros están esperando que dun día a outro se abra esta granxa, se poña en marcha o centro de cría. Por fin, a pesar dos atrancos, chegou un momento donde nos próximos días se firmará ca empresa que vai a levar o tema do centro de cría. Eu creo que non hai moito máis que falar. E o importante neste caso é conseguir que o centro de cría se abra. E, polo tanto, a mí non me gusta, é dicir, creo que estábamos mellor non habendo debate, pero se queremos debate, hai debate. Gracias, señor presidente. Bueno, pasamos á votación logo. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a proposta. 11º punto. 11º, moción do Grupo Provincial Socialista relativa aos incendios forestais. Hai 3 mocións de unha por cada grupo, se queren debatímolas no mesmo sentido e despois votamos cada unha por separado. Se lles parece correcto. Comenta de refundir o debate e despois, na proposta de acordo, votalas cada unha por separado. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moi bons días, señor presidente, señores deputados. Permitídeme que as miñas primeiras palabras en nome do Grupo Socialista sexan para esas 4 persoas que perderon a vida de maneira terrible nestos días e de alento para as súas familias, que estou seguro que a súa dor tamén é a nosa dor pola inmensidade desta traxedia. Permitídeme tamén recoñecer a todos os equipos de extinción de incendios a súa profesionalidade, a súa entrega, doblando turnos en servicios incluso a veces voluntarios, a pesar da precariedade e da privatización que o sector veu vivindo nos últimos anos. É unha honra que a xente da nosa provincia de toda Galicia se poña diante dun problema destas dimensións sen perder nada a cambio. Para os socialistas é un orgullo ver a todo un pobo enfrontarse con valentía a unha situación tan complexa como é a de ter que atender o lume ou ver o lume envolvendo as súas casas e ver que o único para defenderte son, en moitas ocasións, mangueiras e cubos de auga, a solidaridade doutros veciños ou incluso carrocetas paradas que chegan a ser pilotadas directamente por moitos dos nosos alcaldes porque en moitos sitios non había ningún só medio e iso é gravísimo. Quixera aproveitar aquí para tamén adiantar o voto en contra do Partido Socialista á moción presentada polo Partido Popular. E quero dar conta e expoñer o porqué dese voto en contra. Monforte, Pobra de Brollón, Pantón, Cervantes, Friol, Samos, Incio, Tracastela, Sabiñao, Chantada, Paradela, así como outros moitísimos concellos desta provincia, estiveron a sufrir nos pasados días unha vaga de lumes nunca vista toda agora. Hectáreas e hectáreas de superficie forestal queimada ao longo da nosa provincia, unha auténtica marea negra de monte arrasado. Asistimos a unha auténtica catástrofe natural e social en Galicia. E isto ten uns responsables, non fagan ver o que non é. Vostedes dicían que non existía problema ca política de prevención nin ca política de ordenación forestal do territorio. Vostedes dicían que non había problema algún pola privatización das emerxencias. Mentres o señor Feijóo despedía a 500 traballadores de SEAGA e a 436 brigadistas. Claro,
Non me extraña que despois vostedes imploraran a colaboración cidadá e a choiva. A provincia de Lugo non se queimou, queimaron as políticas do Partido Popular. Preguntámonos onde estaba o Partido Popular canto a xente os precisaba, onde estaba. O que me parece gravísimo é escoitarlle ao presidente da Xunta de Galicia, conselleira, dicir que todo funcionou correctamente e que non existiu ningún problema de coordinación, que todo estaba ben. Non creo que ninguén este satisfeito ca situación do noso medio rural, o despoboamento, cos incendios, ante a ausencia de previsión da Xunta de Galicia nesta materia. O sucedido estes días require un debate sereno e tranquilo de todas as forzas políticas se queremos que o desastre que sucedeu non se volva a repetir. Se un goberno se equivoca, ten que ser capaz de asumir as súas responsabilidades e demostrar que é capaz de ver o que está a acontecer. Esa é a lección máis grande que pode dar un goberno ante unha traxedia destas características e vostedes non estiveron á altura. Recoñecemos, e creo que niso coincidimos, que neste mes de outubro non foi como o sucedido noutros anos, pero a responsabilidade do Goberno da Xunta pasa por prever e anticiparse a este tipo de situacións, cando existían moitas posibilidades de que isto fose a suceder. Os socialistas vimos advertindo dende fai moitísimo tempo da precariedade de medios, dunha ordenación forestal pouco axeitada e dun total e absoluto abandono do medio rural. Menos mal que o señor Feijóo se cansou de repetir que esta legislatura ia ser a legislatura do rural. Menos mal que o señor Feijóo dixo iso. Non se pode negar que as condicións destes días foron as que foron, incluso extremas, pero tampouco se pode negar que isto non podía suceder. Existía un risco grave e o PP debe recoñecer que foi incapaz de facer fronte a esta traxedia. Bueno, xa o recoñeceu o propio presidente da Xunta de Galicia cando dixo que durante 12 horas se perdera o control. Non estivo á altura. A responsabilidade é única e exclusivamente da Xunta de Galicia. Non traten agora de facerlle ver á xente as cousas como non son. Nin traten de corresponsabilizar os concellos e a outras administracións. Bastante temos xa. É claro que hai incendios intencionados, pero hainos agora e houbo sempre. A pesar de que vostedes nalgún momento non se puxeran colorados en negalos en algunha ocasión, ou non se acordan do que pasou no ano 2006. Non sei quen de dicir se existen ou non tramas organizadas de terroristas incendiarios. Para iso está a xusticia e as forzas e corpos de seguridade do Estado. E de existir, seremos os primeiros en aplaudir esas actuacións. Pero non se equivoquen nin traten de equivocar a xente, porque o abandono programado do noso medio rural, a falta de alternativas políticas e que nos conduciron a esta situación, os que nos conduciron, exclusivamente súa, porque desmantelaron as políticas de prevención, están a tratar de corresponsabilizar a outras administracións delo. Estamos de acordo en que agora toca desenvolver políticas para paliar os danos e que todos temos que contribuir na medida das nosas posibilidades, pero ou se modifica a política do rural, se modifica a política forestal e de abandono que vostedes non se preocuparon, nin se preocuparon de tratar, nin de abordar, ou saben o que vai a pasar, que dentro de 5, 6, 7, 10 anos vai dar igual quen este gobernando, porque volveremos a ter un problema similar ao deste mes de outubro. Galicia, a provincia, precisan un goberno que se tome en serio o que está pasando e que teña determinación, clara determinación, de facelo e non este pensando en que contarlle a xente, en que venderlle a xente a cidadanía ou a quen botarlle a culpa, porque con esa política, señores do Partido Popular, nunca se vai a resolver o problema e de verdade que necesitamos resolver ese problema. 6 minutos o Partido Popular. Ben, creo que procedía, como además fixeron moitas institucións por Galicia adiante, tendo ao inicio do debate da sesión de hoxe pois un minuto de silencio, non? Creo que
as víctimas desta catástrofe que viveu Galicia este fin de semana merecen moitísimas cousas. Unha aperta e unhas palabras de ánimo, as axudas económicas precisas para reconstruir a situación o que é reconstruíble. As vidas humanas, desgraciadamente, non o son. E, sobre todo, a responsabilidade duns políticos que pretendan colaborar nunha situación absolutamente excepcional e, evidentemente, entre todos, intentar fuxir do populismo, intentar fuxir da mediocridade política de facer ou intentar sacar réditos políticos dunha desgracia que con responsabilidade, insisto, nos debía unir a todos. As miñas palabras tamén, en primer lugar, teñen que ser de agradecemento para todos os bombeiros forestais, voluntarios, Policía Nacional, Garda Civil, Policía Autonómica, policías locais, concellos, deputacións, as que se implicaron, as unidades da UME, tripulacións de hidroavións e de helicópteros, bombeiros urbanos e comarcais, veciños, persoal sanitario, axentes e técnicos e funcionarios da Xunta de Galicia. Un longo etcétera que inclúe un dispositivo empregado que sumaba máis de 350 brigadistas, 5.600 efectivos, dos que 600 eran da UME, 220 motobombas, máis de 40 PAS e máis de 20 medios aéreos. Foron os medios públicos empregados, pero teríamos unha longa lista se sumásemos tamén os medios da xente, dos veciños e veciñas que cos seus tratores, cas súas mangueiras, axudaron a frear o que era un auténtico atentado aos galegos, ás propiedades e, desgraciadamente, tamén ás persoas. Cando analizamos unha situación así, a prudencia e a sensibilidade debe ser o que nos guíe, non? E así me gustaría facelo, porque entendo que moita xente que o pasou francamente mal estes días podía sentirse ofendida polas nosas palabras, que, como decía, cando debatíamos a moción do investimento en redes provinciais, os cidadáns da rúa, a xente cercana a nós seguramente non lo dirán, a min polo menos dícemo, están moi cansos de debates políticos e moi necesitados de solucións. Tiven a ocasión de visitar algúns dos concellos afectados e tiven tamén a ocasión de falar con brigadistas, persoas que lideraron os operativos para escoitar de primeira man pois cal era a súa opinión e cal era a valoración que facían do que acababa de pasar ese fin de semana. Non foron un, nin dous, nin tres, nin catro, xente de dilatada experiencia. En algún caso, un deles me dixo que levaba 23 anos traballando en servicio de extinción de incendios. Literalmente me dixo que nunca había vivido unha situación similar. Os lumes prendían sempre de noite, na maioría dos casos, cronometrados para que apareceran entre eles con distancias temporais de unha hora, buscando o caos e absolutamente provocando aos grandes profesionais a unha situación de inabordable control. Non o decían os políticos, non? Porque os políticos dixeron de todo, algunhas frases acertadas e outras menos acertadas. O que é unha realidade é que a política da loita contra incendios ten que ser unha tarefa de todos. A mediocridade do día despois non nos debe levar, como algunhas das persoas que puidemos ver o que se escribiron nas redes sociais, non? Que indudablemente ten unha información moi inmediata. Refírome aos políticos, por suposto, non? Que pretendían, eu creo que en algúns dos casos, cando leían o que se escribía, parecía que hasta desexaban que ardese máis para que houbera unha cabeza política. E a seguridade das persoas, a seguridade das nosas propiedades, estamos nunha terra, Galicia, que moitos dos nosos veciños do rural pois querelle máis os seus animales e a terra que moitos outros lugares do mundo a grandes patrimonios, non? Porque somos así, queremos o noso.
Hoxe, aínda, moita xente non se deu reposto da gran catástrofe que viveu Galicia ese fin de semana. Nós temos a obriga de recoñecer o traballo e temos a obriga de detectar o que temos que mellorar. En política de prevención de incendios temos moito que mellorar. Todos, os particulares, as administracións, temos que facer un repaso e o representante do Goberno nesta iniciativa ten responsabilidades tamén nun concello, sabe, pois seguramente lle pasará o mesmo que me pasa a min como alcaldesa, a multitude de preguntas que veñen porque queren pois plantar máis cerca das casas, porque moitas veces ese monte non está limpo, porque nós incluso como administracións tardamos en desbrozar as estradas, poderíamos aquí poñer exemplos, porque non se trata de sacar as 90.000 hectáreas do 2006, nin se trata de sacar datos que todos coñecemos, porque a hemeroteca está aí para todos, non? Trátase, dado que, neste caso, todas as forzas políticas decidimos traer nesta orden do día este asunto a debate plenario, a poñer os alicerces para que non volva a suceder. Indudablemente, o que ten que salir en primer lugar é unha condena rotunda hacia os incendiarios, porque non é un ataque a un patrimonio, un ataque ás persoas, é un auténtico acto delictivo que debemos de castigar sin ningunha impunidade, con toda a contundencia e peso da lei, e que nas nosas manifestacións como responsables públicos non pode dar lugar a ningunha dúbida. Non hai ningunha irresponsabilidade política cando unha persoa ten tendencias delictivas e planta lume. Temos que separar a crítica política da absoluta impunidade que temos que dar a esa conducta. Debemos ser moi contundentes e o ciudadano debe de ver unha imaxe de unidade entre todas as forzas políticas. Eso en primer lugar. En segundo lugar, podemos analizar a xestión forestal, podemos analizar os posibles usos que se permiten en Rede Natura, verdad? Todo o que nos comenta hoxe a xente, que quere facer máis, a normativa europea, estatal, autonómica, incluso local, pois moitas veces non lle deixa, que temos que pedir permiso para desbrozar. Eso son as preocupacións que teñen hoxe a xente en territorios de Rede Natura, ser capaces de conxugar ese equilibrio, escoitar máis os veciños e veciñas que saben mellor que nunca pois como teñen que coidar o seu medio de vida, que na maioría dos casos, ademais, é ise. Temos que facer probablemente autocrítica todas. Todas as administracións temos probablemente non atendido 100% as nosas competencias no que afecta a materia de prevención de incendios. Hai incluso concellos que non asinan o convenio para prevención e para extinción que ofrece a Xunta de Galicia. Seguramente tendrá as súas razóns. Nos vímolo asinando e permiteunos desbrozar moitas hectáreas. Teño precisamente os datos que permiten o convenio que puxo en riba da mesa a Consellería de Medio Rural por 3 anos, que creo que ademais é a primeira vez que iso ocorre, que no Distrito Forestal da Mariña se permiteu desbrozar 1.500 hectáreas, nas 3 anualidades pasarase das 4.500, no Distrito de Fonsagrada Ancares nesta anualidade permiteu desbrozar 7.355, nas 3 anualidades pasarase dos 22.000 hectáreas, na Terra de Lemos 810 hectáreas, que nas 3 anualidades pasará de 2.400, en Lugo Sarria, nesta anualidade, 1.388 hectáreas, e que nos 3 pasará de 4.164, ou na Terra Chá, que nesta anualidade se desbrozarían ao abeiro destes convenios 1.945 hectáreas, e nas 3 anualidades pasará de 5.835. Son un total de 38.994 hectáreas que a colaboración entre Xunta e Concellos permite desbrozar con este mecanismo de convenio de colaboración. É un exemplo, non? Ou a dotación de medios, de motobombas, En definitiva, creo que é unha tarefa de todos. A nosa iniciativa, que indudablemente votaremos a favor, e nos gustaría que isto tampouco fose un obxecto do debate, ou eu intenteino
en representación do meu grupo, púxeme en contacto co presidente desta institución, como fixeron outras institucións. Teño aquí, por exemplo, a iniciativa que se aprobou en Ourense, unha provincia aínda moito máis afectada polos incendios que a nosa. O presidente inicialmente me dixo que lle parecía unha boa idea, eu expúxenlle a que nós tiñamos unha vontade de chegar a un acordo, emplazámonos para falar o luns, logo dixo que a ustedes non deixa tamén de entrever un liderazgo débil, non? Que non lles parecía axeitado e non quixo ir a un acordo unánime, ou polo menos a intentalo, polo menos sentarnos para decir vamos a mandar unha mensaxe aos veciños e veciñas da nosa provincia, asumindo a autocrítica onde teñamos que asumila. Nos xa lle adiantei que íbamos a apoiar un porcentaxe altísimo da súa iniciativa e vamos a mandar ese mensaxe de tranquilidade e de responsabilidade. Ahora sei que non, cal era o motivo detrás diso, non? Vostedes pretenden facer da catástrofe dese fin de semana unha política anti-Feijóo. Bueno, como estamos acostumbrados a ver que fan con todo. Vos, calquera cousa que pase mala, as boas non as ven ou non as queren ver. Pero calquer desgracia que teñamos nesta provincia, teña relación directa ou non directa ca responsabilidade do goberno, pois é un ataque directo e frontal a Feijóo. Probablemente seña acertado. Non o sei. En principio, a nivel electoral, normalmente non lle suele ir moi ben, porque cando o noso presidente da Xunta se presenta ás urnas, constantemente incrementa o seu apoio, non? Pero neste caso, que eu creo que todos deberíamos facer un esforzo, insisto, nos intentámolo, vostedes non tuveron receptividade, nin a sentarse, porque podía ser que nos emplazásemos para o luns pola tarde ou o martes e intentáramos redactar un documento e non se chegara a un acordo, que iso é posible, pero nin siquiera houbo vontade de sentarse. Iso, indudablemente, deixa ou resta credibilidade a moitas das afirmacións, porque detrás o que hai única e exclusivamente é unha crítica política e non hai unha vontade real de traballar para que isto non volva a ocurrir. Aínda así, nós aprenderemos do que debemos de mellorar e, como non pode ser de outra maneira, sempre que poidamos analizar o que pasou ese fin de semana, empezaremos e remataremos agradecendo a todos os que traballaron e colaboraron de xeito responsable e criticaremos a aqueles que, máis alá de actuar con responsabilidade, só buscan arañar unhos votos. Eso, ao fin e ao cabo, todo acaba colocándose no seu lugar e, por agora, espero que unha vez máis non lle vai a pasar ningún rédito positivo. 6 minutos o vocero do BNG. Bon día. Nos xa fixemos no seu día unha mención ás familias dos falecidos e volvémola a facer hoxe aquí. Tamén o recoñecemento a todos os que participaron na extinción, aos traballadores e tamén aos veciños e veciñas, que eran moitos máis cos traballadores. Era un exército apagalumes, todos eses veciños e as veciñas, porque tuveron que sair á rúa, sair ás congostras e aos camiños, porque senón ardíanlles as casas e as propiedades. Unha vez máis, a cidadanía galega tuvo que sair á rúa, igual que hai 15 ou 16 anos, tuvo que sair a limpar as playas, porque tampouco había ningún tipo de previsión cando un petroleiro emborcou frente ás costas galegas. Parece ser que a historia se repite, non? E, desgraciadamente, sempre se repite cando están os mismos irresponsables no goberno, porque este é un caso de total irresponsabilidade. Un caso de total irresponsabilidade. Morreron, como dixemos, 4 persoas, vivendas, centos de propiedades afectadas e amenazadas, máis de 35.000 hectáreas devoradas polas lapas, os núcleos urbanos con graves riscos, e cunhos condicionantes clarísimos. Era previsible o que iba a acontecer. Non é unha catástrofe, non caeu un rayo, empezou a arder o monte. Era previsible. Máis de 30 graus de temperatura, alta e prolongada seca, fortes ventos, o furacán Ofelia previsto detectado xa polos servicios meteorolóxicos había moitísimos días, os incendios en Portugal. E aquí non se move nada. Ao contrario, a Xunta, pois, manda os traballadores para a casa. Non o decimos nós, díceno os propios traballadores de SEAGA. Non sei se vostedes viron o escrito que enviaron aos medios de comunicación. É clariño, non? Que dice, foi algo máis
que desorganización. Creo que son demasiado educados os traballadores de SEAGA nese escrito. Sí, foi algo máis que desorganización. Con todos eses condicionantes que había, a Xunta non puxo en marcha ningún tipo de medida preventiva a maiores, porque as medidas preventivas da Xunta non son das que creo que estaba falando a señora Elena Candia. Cada vez invírtese menos en prevención. Cada vez invírtese máis en extinción. Eu creo que ese é un dos problemas. Outro, que falarei máis adiante, será a ordenación do noso territorio e a ordenación do noso monte. Pero ter claro o que é a prevención e ter claro o que é a extinción e ver a donde van os cartos, que cada vez van menos a prevención e van máis a extinción. Claro, porque os servicios de extinción vense como negocios. Os servicios de extinción privatízanse, non só en Galiza, en todo o Estado español. O Partido Popular sábeo moi ben. Entonces, para que haxa volumen de negocio, ten que haber incendios. É unha reflexión que nos fixemos, curiosamente, debatindo con xente do Partido Popular nunha emisora da radio en pasados días. Se hai lume, pois claro que hai negocio. Entonces, habrá que revertir todo isto e facelo á inversa. Que non seña un negocio que haxa lume. E vemos como se privatizan ano tras ano servicios de extinción. Hasta esas pequenas brigadas que se montan nos concellos, pois están privatizadas tamén e dirixidas desde a Xunta. E despois, falanos vostedes, tamén culpabilizan os veciños. Sí, culpabilizan os veciños nunha frase que acaba de decir a señora Elena Candia. Creo que o decía como alcaldesa. A culpa é dos veciños porque queren plantar cerca das casas. Home, que diga isto unha alcaldesa do Partido Popular, cando no 2007 houbo unha lei que se promulgou ao respecto e cando entrou o Partido Popular no goberno da Xunta reduciu esas áreas de protección, que diga iso unha alcaldesa, a min, desde logo, que non me parece serio. A culpa non é dos veciños. Aquí vostedes botan bolos fora. Culpas para todos os lados. Pero algo de autocrítica terán que facer. Algo fallou. Pero é que non o dicimos nosotros solos, non o dice o Bloque Nacionalista Galego, non o dice o Partido Socialista que falou antes. Eu creo que o dice moitísima máis xente. Tenen que facer esa reflexión. Eu creo que algo fallou. Eu, na proposta que fan vostedes, non vexo ningún atisbo de facer esa autocrítica. Incluso hai un punto, o punto 2, que dicen instar a todas as administracións públicas a asumir as súas responsabilidades en materia de prevención cumprindo coa normativa vixente. É que se non modificamos a normativa vixente vamos a estar nas mismas. Como vamos a aceptarlle isto? Como vamos a aceptar por válida a normativa vixente? Se a propia normativa vixente é a que está xerando estes problemas, home. É a que está xerando estes problemas. A falta dunha ordenación forestal, a falta dunha ordenación do territorio, permitindo que cada vez en máis terrenos pois se planten moitas máis especies pirófitas. Iso coa lei do 2007 non pasaba, pero vostedes modificaron a lei do 2007 para plantar en terras de labor, para plantar en terras agrarias. Esa modificaron ustedes. Claro, para beneficiar, pois, ni máis ni menos que a industria papeleira. E non quero sacar aquí o debate da industria papeleira, que sería moi longo, pero, desde logo, que o eucalipto hai que plantalo en determinados sitios, non ao lado das casas. E iso, se o están pedindo os veciños, é porque vostedes abriron esa porta. Vostedes abriron esa porta cando modificaron a lei do 2007 para poder plantar en terras de labor. Este era o ano do rural. Este é o ano contra o rural. E respecto das tramas, están falando vostedes de tramas incendiarias. Home, eu levoulle oíndo falar de tramas incendiarias hai moitísimos anos. E, de momento, vamos ás hemerotecas, non caeu ningunha trama incendiaria. Home, se chaman membro dunha trama incendiaria a un señor que está facendo unha queima irresponsablemente perto da súa casa e se lle vai para o monte, se iso é unha trama incendiaria,
pois entonces non sei de que estamos falando. E desde logo que algo debeu fallar. Efectivamente, 12 horas fora de control, dixo o señor Feijóo, e tamén casi 12 horas sin información. Unha televisión pública, como a Televisión de Galicia, cando o país está ardendo, estos señores pónennos fútbol por un lado e telenovela por outro lado. E que foi auténticamente vergonzoso. Sí, señor José Antonio, foi auténticamente vergonzoso que este país se tuvera que informar por emisoras de radio estatais e por televisións estatais. Pregúntenlle ao director da Compañía de Radio e Televisión de Galicia cantos correos e cantos mensaxes lle deberon chegar nesa noite. E algúns, seguro que bastante, subidos de tono, porque o cabreo era moito. Porque para enterarse do que estaba pasando na outra punta do país, xente que tiña ali familiares, pois tiña que recurrir, sabe Dios a que, para informarse. Empezaron a informar perto das 12 da noite. Entonces, é que algo tiñan que agochar, algo estaban facendo mal. Por lo tanto, traer unha proposta, como dice a señora Elena Candia, de facer unha declaración conxunta. Non, mire, a declaración conxunta vámola facer aquí, vámola facer agora, porque vai haber unha resolución sobre as 3 mocións. Eu creo que é onde hai que facer, aquí con luz e taquillas, que se entera a prensa o que defende un e o que defende outro. Unha moción ten 3 puntos, outra 4, outra ten 5. Bueno, pois votarémolas e faceremos propostas. Desde logo que as nosas propostas están moi claras. Non son de agora, son propostas que levamos facendo moitísimos anos, son propostas que levamos á práctica cando tuvemos responsabilidades de goberno no goberno da Xunta. Aí, neses 7 puntos, escolla vostede os que queira, vótelle a 1, a 2, a 3, a 4 ou a 5, ou vótelle ao 7, xa sei que é difícil que vostedes asuman todo eso que o Bloque Nacionalista Galego lles pon aquí. Pero élle a única solución. Executar unha política de desenvolvemento rural que reverta o abandono dos núcleos rurais e das explotacións agrarias e forestais. Realizar de xeito consensuado coas restantes forzas políticas e xentes sociais as modificacións legislativas necesarias e a posta en valor do solo forestal. Por eso lle dicía antes que o da normativa, aplicar a normativa vixente estaríamos igual ou peor que antes. E acometer unha política forestal basada no aproveitamento multifuncional do monte e na reversión do monocultivo das especies pirófitas. E outra cousa que é importantísima, establecer un único protocolo de emerxencias a nivel nacional, para que non haxa o caos, porque foi un auténtico caos, e defendémoslo sempre, manter un mando único en emerxencias. É un dato que é vergoñento. Aquí na provincia de Lugo houbo bombeiros do Consorcio Provincial que viron os incendios pola televisión ou desde a casa porque non foron movilizados. E esa competencia agora mesmo tena a Xunta. O Director Xeral de Emergencias é quen está ao frente. Solo movilizaron creo que 9 ou 10 bombeiros no sur. Os demais viron os incendios pola televisión e moitos deles, pois, probablemente deseando actuar. Por lo tanto, a descoordinación e o caos foi total. Por iso lle pedimos tamén á Xunta que se reformule o Servicio de Defensa contra Incendios Forestais dunha forma integral e baixo un mando único, eliminando as brigadas municipais de xeito que se garanta a súa coordinación, profesionalización e homologación, tanto en formación como equipamento e condicións laborais. E xa para rematar, que se asuman as responsabilidades oportunas tanto pola nefasta xestión da loita contra nesta vaga de lumes no conxunto do país como polo non uso dos recursos dispoñibles na provincia de Lugo. 3 minutos o vocero do Goberno. Moitas grazas. En primeiro lugar, quixera recordarlle á señora Candia que esta institución declarou 3 días de loito oficial como consecuencia do acontecido na traxedia das vagas de lumes. En segundo lugar, tamén quero recalcar que a intervención da voceira do Partido Popular denota un certo victimismo, un certo sensacionalismo, non? Dende o punto de vista de que o Partido Socialista, compre aclarar, que sempre foi claramente coherente
co que se tiña que facer con respecto á xestión forestal, a xestión dos incendios e a xestión en xeral do que aconteceu estes días. É algo que vimos advertindo de maneira reiterada dende fai moitísimo tempo, algo que reiteramos por activa e por pasiva, e agora non trate de ir de víctima o Partido Popular, porque é o verdadeiro e único responsable do acontecido estes días nesta provincia e no resto de Galicia, responsable pola súa incompetencia na xestión da política forestal, incompetencia na xestión do territorio e incompetencia no abandono do rural. Dicía na primeira intervención que o señor Feijóo iba a iniciar a legislatura do rural, que iba a ser a legislatura do rural. O señor Feijóo non fixo absolutamente nada por o rural. É grande culpa do que está a acontecer, de que non se este a fixar poboación do rural, ten como consecuencia esta situación. Non hai unha ordenación correcta do territorio, non se está a establecer unha política forestal axeitada que favoreza a diminución desta bagaxe de incendios. En definitiva, creo que a súa política, a política do Partido Popular, é tremendamente inadecuada. Se isto lle sumamos a situación que están a vivir os servizos de extinción de incendios, o seu camiño iniciado por os gobernos da dereita hacia a privatización desos servizos de emerxencia, os despidos que se chegan a realizar e, sobre todo, a súa maravillosa capacidade que teñen para escorrer o bulto constantemente hacia os concellos, hacia outras administracións, que lle recordo que a única que ten competencias no aspecto de incendios é a Xunta de Galicia, por máis que se empeñe en decir o vicepresidente a hora de cargar responsabilidades noutras administracións, como pode ser as diputacións e a Xunta de Galicia, tanto nesa prevención como nesa extinción. E creo que tamén, eso defendemos sempre, é importante un traballo de sensibilización e de concienciación para que a cidadanía, para que sean conscientes dos riscos que se corren de non facer as cousas de maneira axeitada. Pero iso exixe, como lle decía, señora Candia, un esforzo de todos. Exixe un esforzo por tratar de apostar por unha política forestal acorde á realidade da nosa terra, da nosa provincia. E iso parece ser o que vostedes lle levan dando as costas moitísimos anos. Falaba vostede de populismo, de oportunismo. Bueno, oportunismo é o que fixo o señor Feijóo no ano 2006 ou que é ahora presidente do goberno Mariano Rajoy. Criticaban vostede a manifestación, as queixas de moitísima xente nas rúas durante estes días. Vostedes encabezaron, sin ningún tipo de contemplacións, ese tipo de manifestacións en anos pasados e non pasou nada. Para vostedes eso non era oportunismo. Vostede non se acorda do señor Feijóo mangas de camisa, ca mangueiriña, non se acorda deso. Eso sí é oportunismo. Eso sí é oportunismo. E que a súa crítica exacerbada ao modelo de xestión forestal que tiña o goberno socialista, o goberno bipartito, non se lembra deso. E vostedes o primeiro que fan é reducir, minimizar o servicio de prevención de incendios. Iso é o que vostedes levan facendo ano tras ano. De verdade, póñanse as pilas, non boten a culpa aos demais, a culpa élle de vostedes e do goberno de PP, do goberno de Feijóo, por unha política forestal inadecuada, un abandono total e absoluto do medio rural e, de verdade, póñanse a traballar. Se o fan, contarán, dende logo, co apoio de todas as forzas políticas, porque é un problema que é de todos, é un problema de Galicia, é un problema da nosa provincia. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Mire, cando eu lle digo que o servicio funciona, se son responsable na miña afirmación, debo de documentarlo, non? Sacando os índices dos lumes que tivo a nosa comunidade autónoma no que iba de ano hasta o fin de semana inmediatamente anterior ao fatídico e catastrófico que estamos analizando, pois, mentres que no ano 2015 toda Galicia houbo 2.686 lumes, no 16 2.104, no 2017 iban 2.629. Houbo máis lumes en relación ao ano anterior, un incremento dun 24,95%. Como poido eu medir a operatividade
do sistema? Pois, se habendo máis lumes, se queimaron máis hectáreas. Pois cos datos en riba da mesa, mentres que no ano 17 levábamos un incremento de case un 25% máis de lumes, levábamos unha reducción dun 43% en superficie queimada. Non podemos, desgraciadamente, impedir a comisión de actos delictivos. Intentaremos previlos, pero a vista está, non fomos capaces de impedilo. Ahora, o que sí fomos capaces é de minimizar dunha maneira porcentual moi significativa un 43% a pesar dun incremento dun 25% nos lumes. Estos son os datos. As gráficas da situación que estaba vivindo Galicia dende o ano 2005 é esta. Se algún dato non está ben, vostede corríxame, compleméntemo ou documente o que realmente está dicindo, non facendo manifestacións, pois sí, evidentemente, cargadas de populismo. Eu sei que sacamos do argumentario e, ao mellor, pois xa non temos moito que decir, porque dicía o señor Veiga que eu citara a trama e non a utilicei na miña intervención ningunha sola vez. Entón, eu poidolle preguntar, que fallou en Vigo? Goberno Partido Socialista. Veu que na miña intervención atacara ao alcalde do Vigo. Eu xa sei que non se leva moi ben, pero realmente é unha xestión para ter en conta. Non yo digo, porque parto da base, por certo, que o escoitei en directo na televisión de Galicia, o alcalde de Vigo, transmitindo unha mensaxe de tranquilidade de que estaban todos os medios funcionando e non era o día seguinte, nin foi nun mensaxe de texto nunha televisión privada, foi na televisión de Galicia en directo, o alcalde de Vigo, transmitindo a situación que lle poido reproducir e que coincidía moito no que eu estaba dicindo, que era un auténtico ataque, que estaban todos os medios funcionando e intentando tranquilizar a población. O alcalde do Partido Socialista ou dun dos partidos socialistas que temos na nosa comunidade autónoma. Entón, eu que lle pretendía decir? Eu xa sei que a mellor hoxe tampouco é un día no que vostedes hai moita comunicación entre ustedes, non? Xa sabemos que acaba de pasar o que pasou, pois vostedes non andan moi por aí moi ben relacionados e ao mellor non saben moi ben e non puido consultalo. Pero hai moitos alcaldes do Partido Socialista, por exemplo, o alcalde de Cervantes, que tiven ocasión tamén de falar con ele, que o dixo en moitas ocasións nos medios de comunicación, tamén nas radios públicas, e na televisión pública, explicando a situación, e non criticando nin descoordinación nin falta de medios. Xente que estuvo a pé de catástrofe, poñendo todo o que tiña da súa parte, actuando con responsabilidade e con humildade. Dúas actitudes que voto en falta aquí. E que, insisto, a declaración institucional non é un debate dunha moción. A altura de miras dunha corporación vese moitas veces precisamente pola capacidade de chegar a acordos. E a mellor a capacidade de chegar a acordos é limitada e non se acadan. O que si é criticable, e que foi o que dixen eu aquí, é a actitude de nin sequera querer sentarse para mandarlle unha mensaxe de implicación a todos os cidadáns. E se temos que falar de especialistas en escurrir o bulto, podría traer encima da mesa vinculado cos incendios e cas competencias locales, que eu creo que lle invito que lea vostede a Lei de Bases de Réxime Local e a súa modificación do 27 do 2013, que indudablemente lle clarificará moitas cousas. Pero o ciudadano non está buscando que eu lle diga se a Administración A ten que poñer o 53,25 e o restante a Administración B, ou se un ten máis culpa que outro. Eu que lle dixen, sin botarlle a culpa a ninguén, e, por suposto, non tampouco aos veciños, é que non me fale o Bloque Nacionalista Galego de como actuaron cando tiveron responsabilidade de goberno, que, por exemplo, en materia de incendios e de limpeza de fincas, incluso das propias municipales, poderíalle falar bastante dun sitio de vivín de primeira persoa que tiñan responsabilidades de goberno. Trátase realmente de sumar esforzos e de recoñecer que a labor de prevención de incendios é unha responsabilidade de todos. E que se trata de asumir cada un a parte de responsabilidade que lle corresponda e mandar ese mensaxe de unidade á cidadanía e de contundencia en contra dos incendiarios e de implicación na adopción de medidas para que non volva a suceder. Diso é do que se trataba hoxe.
nesta institución, en esta provincia, na que tuvemos, se non recordo mal, máis de 77 lumes nun fin de semana. Iso é o que temos que ver, iso é o que temos que analizar, e tamén lle digo, todas as propostas que poida poñer en riba da mesa de maneira constructiva para que isto non volva a suceder, indudablemente, faigallas chegar á Xunta de Galicia, que estará encantado de recibilas. E, se vostede, ademais, quere implicarse dunha maneira máis responsable desde esta institución, pois tamén seguro que terá o apoio do grupo que represento. Pero a partir de aí, que estamos ante unhas circunstancias excepcionales dese fin de semana, creo que ninguén o discute, que agardamos que non volva a suceder, que ao mellor non, hoxe ao mellor podemos mandar unha mensaxe de implicación para que esta institución tamén asuma a súa parte de responsabilidade. Outro tipo de... O que pasou no 2006 xa lle dixen que eu non lle iba a citar, citouno vostede, pero si quere, desgraciadamente, hoxe lamentamos a queima de máis de 40.000 hectáreas en Galicia, unha cifra que se duplicaba por aquel entonces. O gallá non se repita do 2006, o gallá non se repita o deste fin de semana do 2017, e o gallá algunha vez, pois dunha maneira responsable, a marxen de ideoloxías e de populismos, señamos capaces de facer un plan de prevención de incendios todas as administracións e todos os partidos políticos. 3 minutos o vocero do BNG. Bueno, quedounos suficientemente claro que a Xunta non ten ningunha culpa, según a visión do Partido Popular, nen ningunha responsabilidade. A culpa, unha vez máis, dos concellos. A culpa, unha vez máis, como dixen na primeira intervención, dos veciños. E eu quería facer outra reflexión. Mire, o loito non devolve as vidas, e as axudas económicas tampouco devolven as vidas. O que evita que se perdan vidas e propiedades e montes é outra política forestal. Na súa proposta non vin para nada falar de outra política forestal. Nada. Estamos falando de incendios e ustedes de política forestal, iso non existe. Ou seña, para ustedes non ten que ver unha cousa con outra, pero a quen pretenden engañar? A nós non nos van a engañar. Eu creo que a ciudadanía tampouco a van a engañar. Para evitar estas vagas de lumes, para intentar que o rural sexa productivo outra vez, habrá que facer outra política forestal. E ustedes, que son representantes do goberno da Xunta, ou seña, están gobernando os seus, sí, porque defenden todo a cegas totalmente, todo o que lles ven desde a Xunta. Que digan eso, que non fagan esa reflexión de que haberá que modificar a legislación forestal. Xa non digo que ustedes, así de motu propio, vayan facer unha nova lei de ordenación forestal, non, porque a ustedes, pois, fanllelas a lei forestal e a ordenación forestal, xa sabemos quen lla fai, que para iso meten nesas empresas xente no Consello de Administración. Vamos a ser serios. Ben sabemos quen está nos Consellos de Administración das grandes papeleiras. Papeleiras que eran entidades estatais e que, desde que entrou o señor Aznar, as privatizou. Por exemplo, ENCE. E séntanse nela xente que foi conselleiros de Medio Ambiente e que tuveron responsabilidades en Medio Ambiente. Vamos a ver se falamos serio, home. Vamos a ver se falamos serio. E non poñan exempliños por aí, como estaba poñendo a señora Elena Candia, para escurrir o bulto. Vamos, que estamos sempre no mesmo. E encima, alcaldes e alcaldesas. Encima, alcaldes e alcaldesas do PP que calan a boca. Calan aí, calan a boca, non dicen nada. Todo o que ven de arriba está ben. E o propio Partido Popular é o que lle está botando a culpa aos concellos, home. Os que están sentados aí, que son os alcaldes, por favor. Pero espabilado un pouco. E dadevos cuenta da situación que está vivindo o país, home, por favor. Non sei, os favores que lle tedes que pagar ao Partido Popular. Pero, desde logo, que é moi grave. E despois, promover unha declaración institucional. Que querían poñer na declaración institucional? Darnos chuchos e abrazos todos, non? Non, señores, non. A política é outra cousa. E a política ten que ser seria. E ustedes, xa digo, non puxeron a palabra outra política forestal ou modificar a legislación forestal. Para iso, para vostedes, non existe. Por lo tanto, xa lle dixen na primeira intervención que na nosa moción van 7 puntos.
se nos aprobara 2 puntos, xa nos dábamos por contentos, ou 3 puntos polo menos, chegaríamos a un consenso. Pero parece ser que non vai por aí. Seguirá dicindo que funcionou moi ben o servicio de extensión, sí, no mes de setembro, que nos últimos 20 anos, este mes de setembro, foi o máis frío dos últimos 20 anos, o máis frío e o máis húmido. Ese é o seu sistema de prevención, esperar a que haxa humedade e esperar a que choiva. Pero non pasou así. Co mes de outubro, pois, desde logo que non foi así. Hai que atender tamén á situación climatolóxica que se está vivindo nos últimos anos. Ustedes tampouco fan caso e seguirán, pois, desde logo que plantando cada vez árboles máis preto das casas. Eso modifícase. Pero non, vostedes non tenen intención de modificar eso, porque había unha modificación da legislación anterior a 2007 que apartaba as árbores das casas, pero veio o Partido Popular e meteu os árbores máis contra as casas e permitiu plantar árboles, especies pirófitas, en terrenos de labor, aproveitando que os gandeiros, dada a situación económica que estaba vindo o país, pois, abandonaban o rural. Negocio perfecto para esas empresas que están ao seu servicio, as que mencionei antes. Ese é o trasfondo da cuestión, e xa non lles volvo a repetir outra vez o tema da extinción de incendios. Mentras se siga privatizando a lo loco, como están facendo o servicio de extinción de incendios, pois claro, quen queira ter volumen de negocio dirá, mira, está ardendo, mira que ben. Non son os grupos da oposición os que se alegran porque haxa incendios, señora Candia, que iso é moi grave, o que acaba de decir, que o dixo na primeira intervención, que parecía que nos alegrábamos de que houbera incendios, pero, por favor, home, retire esas palabras, ao mellor son outros os que se alegran de que haxa incendios para poder facer negocio. Non son os concellos, nin os veciños, nin as veciñas, nin os que vamos coa pancarta ao día seguinte, pois sí, eu tamén fun coa pancarta, e vou seguir indo coa pancarta, e o representante na Mariña do Partido Popular chamounos suxeita pancartas, pois a moito orgullo que vayamos coas pancartas, home, para opoñernos á desfeita que o Partido Popular está facendo co rural galego, porque este é o ano contra a legislatura contra o rural. O exemplo máis claro tuvémolo aquí. Un minuto para rematar. De maneira moi breve, por alusión, decir que o noso lume xa está apagado porque o noso partido, a diferencia de algún outro, vota libremente os seus candidatos. Decir tamén que se vostede escoitou o alcalde socialista de Vigo é porque probablemente se deitara moi tarde, porque a cobertura mediática foi lamentable dun medio de comunicación público como é a Televisión de Galicia, a Radio Galega. En terceiro lugar, cando a Xunta nos entregue os datos, falaremos, teremos capacidade para analizar o sucedido, porque estamos agardando todavía, a pesar do que nos dixeron. E perdóname que yo diga, pero non me fío do que vostede me di, nin dos seus datos. En cuarto lugar, tampouco se trate de apropiar da situación vivida por moitos alcaldes, xa que moitos é certo que dixeron que os medios actuaran con suficiencia na medida das súas posibilidades. Claro que sí, ninguén o pon en dúbida, pero son insuficientes. Como insuficiente é a política forestal, o abandono do rural e outro tipo de políticas que non está a desenvolver o Partido Popular. En definitiva, póñanse as pilas, que o problema é máis grave do que pensan e pode volver a suceder se non acometen de maneira inminente estes cambios. Ben, rematado o debate, pasamos á votación. Se caso, por orden de lista. Pasamos a primeira moción é do Grupo do Partido Socialista. Votos a favor desa moción? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. A segunda é do BNG. Votos a favor do BNG? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. A 15ª é a moción do Grupo Provincial Popular. Votos a favor desa moción? En contra? Non se aproba a moción. 12º punto. Decimosegundo,
Moción do Grupo Provincial Socialista para instar ao Ministerio de Fomento a mellorar o estado da Estrada Nacional Sexta na provincia de Lugo. 6 minutos o voceiro do Goberno. Gracias, señor presidente. Volvamos un pouco á normalidade despois deste desastre que nos afectou a todos e que, obviamente, ten distintas interpretacións. Eu aquí quixera volver a pedir a sensibilidade do Grupo do Partido Popular e do Grupo do Bloque, porque é un problema que nos afecta a todos, o sea, independentemente do que tratemos aquí, tanto os tramos da Nacional Sexta Antigua como da Nacional Sexta Moderna como da A6 pasan por todos e cada un dos concellos da provincia de Lugo que teñen incluso distinto color político. Eu quixera aquí recordar, porque además o recordo con satisfacción, a inauguración das distintas carreteras. Hai ayuntamentos ou concellos que temos incluso a Nacional Sexta Primogenia que tamén se encontra nun estado de abandono e que dá acceso a núcleos de población bastante importante. Pero hai que recordar que o tramo da Nacional Sexta máis moderna, por así dicilo, rematouse na provincia de Lugo no ano 1986, o sea, fai aproximadamente 31 anos. O mesmo ocurre que ca autovía 6, que entre os anos 99, 95, 2002, deuse por rematada, co cual estamos falando dunha infraestructura que ten ao redor de 20 anos. É certo que, ademais, eu creo que podemos estar orgullosos dos accesos a Galicia, que en aquel momento tamén tuvo un debate político importante, onde había dúas visións de cales serían os accesos a Galicia. Había unha visión defendida polo Partido Popular da famosa T, de unha entrada central, con accesos a Lugo e a Pontevedra, que foi rechazada e debatida basicamente polo Grupo Provincial, polo Grupo do Partido Socialista no Goberno Central e apoiada, sobre todo, polos diputados galegos do Partido Socialista que conseguiu que esas entradas foran dúas. Obviamente, ca duplicación do coste, a entrada por Ourense e Vigo e a entrada a Lugo-Coruña, que creo que impediu naquel momento que as provincias de Lugo e Pontevedra quedaran aisladas e os problemas que temos hoxe estarían moito máis acentuados. Eu creo que nos debe de unir a todos o apoio a esta moción por unha sencilla razón. Nestes 20 e 30 anos, con gobernos de distinto color, obviamente, cando estrenas unha infraestructura, inda que fomos os últimos, como a autovía A6, dedicas todos os esforzos a manter utilizar e mellorar esa infraestructura. É certo que, ademais, o tramo de Piedrafita, que nos colle, podemos dicir, hasta Baralla, foi un tramo, eu creo, que estudiado, o ingeniero que participou nela, eu creo que merecería un reconhecimento, porque creo que, como dicen o alcalde, compañeiro meu, estamos ante un trazado de hélice. É verdad que, debido ás condicións climatolóxicas e a situación que se encontra a montaña de Lugo, sufren un deterioro moi grande. Concretamente, hai tramos nestes momentos que se vai con un remolque ou un coche pequeno na vía lenta, vas a botes pola mesma, a pesar dese parcheo que se está facendo, que eu creo que é insuficiente e que teríamos que ir a un tratado integral con unha renovación do firme, eu creo que na maioría do tramo da provincia de Lugo. Son moitos anos, obviamente, un tráfico moi intenso, moi grande, que fai que estas infraestructuras teñan deficiencias que, repito, poñen no caso, sobre todo, do tramo que eu creo un dos máis peligrosos, do túnel de Baralla hasta Nogales, Piedrafita, en peligro a vidas humanas e que teñen, en algún tramo concreto, un número de accidentes bastante elevado. Eu creo que eso xa nos debería de levar a tratar a todos de que, por parte do Ministerio de Fomento, isto se levara a cabo. Pero xa centrándonos e deixando a autovía, que é un elemento importante con moito tráfico, é verdad que a carretera nacional sexta, non antigua, porque en algúns sitios sí que se utilizou o trazado antigo, noutros non, presenta un deterioro moito máis importante porque debido ás inversións e o mantemento de o que é a autovía 6, foise abandonando e foise deixando. É verdad que se arreglaron puntualmente travesías, como pode ser a de Baralla e algunha outra puntual, pero a maioría das travesías encóntranse nun estado lamentable. Todos os grupos políticos, todos os concellos, eu creo, repito, independentemente do color político, nos diriximos en algún momento a Fomento para que nos arreglara ou amañara ou tratara de mellorar esas infraestructuras que están quedando abandonadas. Eu aquí teño unha relación, con ponente desta moción, de que desde Guitiriz
pois pasando por Baralla, Becerreá, As Nogais, Piedrafita, os deterioros que presenta esta carretera. E, repito, xa na primigenia o abandono é total e absoluto que fai que en algúns casos se este mobilizando os propios veciños para facelo. Hai un caso singular que é o que se centra aquí, que é precisamente o do Corgo. Eu creo que no Corgo, pois, a Asociación Española de Carreteras asegura que o traxecto desta vía ata Nadela é dos peor conservados de Galicia, mas o Ministerio di que ten suficiente calidad para turismos. Obviamente, cada un mira as cousas dun color determinado. Aquí, todos os grupos políticos acordaron, incluído o Partido Popular, acordaron no seu momento dirigirse a Fomento para que nun plazo de 6 meses realizara un plan integral de seguridade e humanización da Nacional Sexta para que se pudera executar nos presupostos de 2018. Pasaron esos plazos e todavía hoxe pois, non hai nada sobre o mismo. Eu creo que sería importante que, aínda tendo ese mantenimento da 6, onde se acaban de aprobar unha partida importante para o mantemento basicamente a conservación, como facemos todas as administracións desta autovía, se centraran e se dedicaran cartos e recursos a mellorar esa carretera nacional sexta, en moitos casos incluso, eu digo por propia experiencia, os propios concellos, unha vez arreglada, pois quedámonos sin arreglar con algúns tramos desa nacional sexta, eu creo que se podía incidir nesa línea, porque hoxe tamén é certo que o tráfico rodado na maioría das mismas, salvo que son núcleos urbanos, é moito menor e o mantemento sería a largo plazo. 30 anos son moitos, nas condicións climatolóxicas desta provincia, ca excepción deste ano, pois eu creo que son bastantes para non ter, en moitos casos, ninguna conservación anual dos distintos tramos. Eu o que pediría é que se aprobara por unanimidade, como fixemos na anterior, que estas actuacións na autovía e nas carreteras nacionales estas antiguas son necesarias para garantizar a seguridade dos ciudadanos e dos veciños que viven elas e tamén, en algúns casos, para asentar población, porque os accesos que teñen, que eran uns accesos de primeira fai 30 anos ou máis de 30 anos, nestes momentos son uns accesos que, bueno, non tercermundistas, pero que presentan moitas deficiencias. Pola miña parte, nada máis, a espera do que digan os distintos portavoces. 6 minutos o vocero de BNG. Bueno, moi bons días a todas e a todos. Antes de empezar, dicir que por os dous votos do grupo do BNG non vai quedar a unanimidade, non? O voto vai ser favorable, incluso non só eso, senón que desde o BNG agradecemos que neste caso o Partido Socialista trouxera esta moción a debate. Algo parecido, similar, por outra vía, tiñamos xa elaborado, creo que era para o pleno de xullo ou xuño, algo así, bueno, por razóns de limitación non se puido facer, co cal agradecemos esa sensibilidade, non? É certo que a autovía é unha vía de comunicación moi importante, pero cada cousa é po que é. O sea, a autovía permitiu facer os macrodesplazamentos con moita máis facilidade, permitiu que a materia prima dos galegos e das galegas salira con maior facilidade cara ao Estado, permitiu que a materia elaborada, o produto manufacturado, entre con maior facilidade no Estado, permite que a emigración galega poida ir e vir con maior facilidade, pero algúns quedamos aquí vivindo aínda. E os que quedamos aquí vivindo aínda necesitamos non só autovías, non tamén as estradas locais, provinciais e, por suposto, unha vía de comunicación tan importante entre as vilas que da provincia de Lugo, de norte a sur, como é a antigua Nacional 6. Compartimos plenamente o que manifestou o diputado delegado de Vías e Obras sobre o malísimo estado no que se atopa. E, dende logo, hai que botarlle man dela. E máis, hai que ter en conta que hai tramos desa nacional que hoxe en día teñen, eu creo, estou falando, lóxicamente, pola percepción subxectiva que podemos ter cada día, non? Para circular por ela. Pero hai tramos que teñen pouco menos tráfico, xa que é menos do que podían ter antes de facer a autovía. Concretamente, entre Lugo e Rábade, entre Lugo e o Corgo, eu penso que o tráfico non é moito menor do que había no seu momento antes de poñer en marcha a autovía por eses trazados, non? Co cal faise imprescindible unha millora desa estrada. Millora que ten que ir no tema do firme, por suposto, pero eu creo que aínda moito máis importante o tema da seguridade.
Dicía o portavoz do Grupo Socialista, falaba do Corgo, problemas que compartimos plenamente, é dicir, é un tramo de estrada con moitísimo tráfico, con moitas vivendas a ambos lados, co cal o fluxo de salidas, de entradas, de persoas cruzando é moito maior. Pero quero poñer aquí en riba da mesa, inda que seña o meu concello, eu creo que hai que falar del, que é o caso do Outeiro de Rei, que é un caso similar, pero eu creo que incluso en temas de seguridade aínda peor que o Corgo. Eu quero facer aquí público o problema gravísimo, divide a vila en dúas partes, donde parte do que é a vida administrativa está dun lado e a parte do outro. O trasiego, o paso de peóns dun lado ao outro é continuo durante todo o día. E para cruzalo hai que cruzar sin ningún tipo de semáforo, paso de peóns, rotondas, nada de nada, cruzar 4 carriles. 4 carriles para pasar, pois, por exemplo, do Concello ao PAC. Por poñer un exemplo. Hai vídeos e fotos de usuarios da residencia de anciáns que hai ali pasando en silla de rodas os 4 carriles. 4 carriles, que non é unha broma. Que non é unha broma, non? E incluído pois, un cruce da importancia que ten a carretera que vai a Castro, que a vida social e económica que ten a vila de Castro, que é moi importante, no centro da propia vila, non? É máis, se un día se pon ali a Guardia Civil a controlar quen cruza a pé, pois hasta pode empezar a multar aos peóns, porque non se pode cruzar por ali. Para cruzar a estrada en Outeiro de Rei habería que ir hasta cerca de Robra por un lado ou hasta Santa Mariña polo outro lado, non? Cosa que é totalmente inconcebible. Co cal é necesario o firme, pero é necesario, por suposto, aumentar a seguridade. Falamos do Corgo, falamos do Outeiro de Rei, posiblemente haxa máis vilas en que se necesite, fíxose en máis vilas. Este problema que temos en Outeiro de Rei, por exemplo, é algo parecido a Bamonde, por poñer un exemplo, que tamén hai un cruce importante na propia vila, non? E solucionouse de unha forma máis ou menos correcta, non? Pois é do que se trataría, chamémoslle o Corgo, chamémoslle o Outeiro de Rei ou calquer outro lado, non? Eu pareceme que é imprescindible e, dende logo, insisto, as mercadorías teñen que moverse con facilidade, os grandes trayectos teñen que facerse o máis rápido posible, pero os que vivimos no día a día tamén necesitamos unhas mínimas vías de comunicación e, cando menos, unha mínima sensibilidade por parte das administracións para poder amañalas. Sí, bos días. Efectivamente, Aínda que esta infraestructura non teña o nivel de tráfico que tivo no seu momento, mesmo a importancia socioeconómica que tivo no seu momento pola entrada en funcionamento da autovía da A6, sí que, lóxicamente, merece unha atención e un estado de conservación que é preciso non perder de vista. Estamos de acordo que a entrada en funcionamento da A6 fai anos cambiou de forma decisiva a fisonomía de Galicia en canto ao tráfico e incluso a fisonomía dos povos e dos concellos que atravesaba a antigua Nacional Sexta. Polo tanto, creemos, e de feito vamos a propoñer unha emenda no sentido que creemos que é razoable, nese mesmo espírito de que por parte do Ministerio de Fomento se atenda dita infraestructura, no sentido de, na moción, falase de facer un estudio, presentar un estudio en 6 meses. Nos creemos que é máis acertado presentalo dentro das posibilidades legais e, lóxicamente, materiais que se requiran para facer ese estudio, e mesmo ir máis aló, en vez de pedir incluir obras nos orzamentos do 2019, xa que o Estado non ten aprobados os do 2018, se é posible que xa se inclúan nos propios orzamentos do Estado do ano 2018. É simplemente dúas matizacións, pero un pouco no espírito que se está a decir. Eso sí, o que sí que tamén queremos facer fincapé en dúas cousas. Primeiro, o Ministerio de Fomento e o propio Congreso dos Deputados xa ten aprobado na súa comisión asignada unha orde de estudio para reformar o firme, particularmente no Concello do Corgo, existe xa unha serie de órdenes ministeriales para levar a cabo este tipo de melloras. Por último, tamén decir, sin un ánimo moi crítico, que casi o merecía a situación, pero sin ser un ánimo moi crítico, quero decir que ollo que tamén debíamos ser un pouco máis constructivos e máis coherentes, porque, claro, cando o señor ministro de Fomento
e os señores deputados da Comisión de Fomento en Madrid lean que por parte da Deputación de Lugo se pide a mellora dunha infraestructura que non é competencia da Deputación de Lugo, pois probablemente pensarán que son unhas persoas moi coherentes, porque seguro que teñen a rede de carreteras das que sí que teñen a competencia en perfecto estado e se preocupan por a mellora das estatales. Pero claro, pode pasar que alguén lle diga que 5 minutos antes o mesmo goberno da Deputación, cos mesmos socialistas de Lugo que levan 10 anos gobernando na Deputación, veñen de aprobar ou veñen de instar, coa aquiescencia de todos, porque sí que é necesario, un préstamo a pagar en... Ten máis tráfico, ten máis recursos, ten máis medios, e que esa circulación, eu digo porque no tramo desde Baralla a Becerreá a Freixal, hubo brevemente 2 mortos en pouco tempo. E incluso hoxe eu invitaríos a circular por ali, no que é a autovía, e van ver como van ir saltando por ese parcheo que se fixo. Tamén é certo, e hai que reconocer que o Partido Popular acaba de facer un contrato de 17,5 millóns de euros para a conservación na zona, que son 4,4 millóns de euros para a conservación da autovía e destas carreteras secundarias. Este tamén atendendo que nos temos unha media de 6 millóns de euros para atender as carreteras provinciales que obviamente multiplican por 100 as cantidades que ten o Ministerio de Fomento. Eu creo que non son, como decía a veces a súa voceira, todo o que é medible e cuantificable ou algo parecido, eu creo que aquí tamén. É igual que as comparacións, como sempre, son odiosas. Eu creo que estaríamos todos de acordo, ali puntualizou Otero de Rei, o caso do Corgo é un tema tamén moi parecido, porque a transversalidade crea bastantes problemas para poder acceder dunha orilla a outra da carretera. De feito, repito, todos os grupos do Concello estiveron de acordo en demandar isto. Eu creo que iso é o que nos debe danir. A Diputación Provincial discutímoslo antes, volveremos a discutir, demostrar unha boa disposición. Eu creo que con Fomento pasa o mismo, independientemente quen este. Eu estou orgulloso, como dixen antes, de quen construiu esas autovías e vertebrou este país. Pero, bueno, o tempo pasa, 30 anos ou moitos, e 20 anos nunha autovía con un tráfico inmenso e numeroso todos os días, deteriora calquer firme. Eu creo que neso teñen que centrarse, pero ao mesmo tempo tampouco olvidarse dos outros tramos, porque son os que van a vertebrar esos concellos que podíamos chamar, entre comillas, rurales ou de montaña, como é no caso noso, Nogales, Becerrea, Piedrafita, que sirven tamén de vertebración e de mantemento daquela población que está vivindo nesas zonas e que agora ve como non pode acceder ás súas casas porque ten uns baches inmensos, porque os coches deterioranse e que terminan incluso algúns pechando a casa e víndose para Lugo, como pasa no tema de Becerrea. Nos intentamos ser constructivos e coherentes, reconocendo as carencias de todo o que hai. Aquí discutimos algunha vez tamén da carretera Becerrea-Sarria, que ten unhas carencias moi importantes, pero non podemos estarnos botando as pelotas todos os días. Hai que recordalo, hai que mandalo. En esa situación, polo menos, é no que está este portavoz. Como vexo que hai boa voluntad de chegar a acordos, eu, no caso da emienda, coincide basicamente ca nosa. O problema dos 6 meses é que, claro, por exemplo, no tema do Corgo, xa se deron 6 meses, e aunque dixo, eu recibo con satisfacción, que parece que se está traballando nese proxecto, nese mellora, eu creo que tamén recibo con moita máis satisfacción que me diga que vamos a pedir xa incluir, entendo que é unha emienda in voce, e incluir el presupuesto 2018-2019, porque no 2018 é certo que todavía están os presupostos sin pechar e que podemos, sin ese plazo, pero eu creo que de cara ao 19 debíamos de poñer un plazo, porque senón, cos 6 meses metémonos en junio, en setiembre, noviembre, xa hai normalidade política, que como todos sabemos se viu alterada durante este ano por unha serie de circunstancias que todos deploramos, pois estaríamos xa no plazo para tratar os presupostos do 19. Eu, si quere, podemos consensuala, decir que se estudie a posibilidade de facer esa inversión no ano 2018, de incluir nos presupostos do 18 e dar un plazo, se non é así, de 6 meses para que se incluya no 19, porque, repito, estamos en noviembre, metémonos en maio, junio, aos pés da redacción dos presupostos do 19. Parecelle ben así? Bueno, pois moitas gracias a espera da confirmación. 3 minutos, vocero Denega. Creo que non vou necesitar os 3 minutos. Solo dous comentarios. Unha cuestión que se me esqueceu na intervención anterior. Dixo algo tamén o portavoz do Grupo Socialista con referencia
aos tramos antigos, non? O que non se están usando da Nacional 6, que tamén é certo que os que eu coñezo están en estado penoso. É dicir, por exemplo, volvemos outra vez ao caso de Rábade, o do Outeiro de Rei, que dá entrada a un dos accesos a Castro de Pedras de Lea, está peor que a calquer pista municipal, por decirlo de unha maneira, non? Co cal, sendo de titularidade do Ministerio de Fomento, tamén teria que botar mans del. E logo, un comentario, e isto, de verdad que non digo con acritud, que quede claro, nin con ganas de polemizar, mas entendo que isto se vai aprobar por unanimidade, co cal moito menos, e máis non xugaría con estas cousas, non? Pero hai que ter moito cuidado, porque as ordens de estudio están moi ben, e hai que estudiar as cousas, e hai que fazer proxectos, pero é que se mañá morre unha persoa atrapollada non lle vai valer de nada unha orden de estudio. Iso ten que ser urxente. Tiña que estar xa feito. Póñolle un exemplo. Despois de 40 anos, conseguiuse que se puxera unha señal de 50 diante do colexio. Despois de 40 anos. É dicir, que lle sirve deso despois de producirse un accidente? Volvemos ao tema do punto anterior dos incendios. Para evitar as desgracias hai que poñer os medios posibles. E non vale crear unha comisión, facer un estudio, elaborar un proxecto, non. Hai que valorar ou hai que decidir que é unha cuestión prioritaria, que é unha cuestión de seguridade das persoas e actuar de forma urxente e contundente, non? Porque senón estaremos no mismo e pasarán 40 anos hasta que no Corgo teñan un sitio seguro para poder cruzar a estrada ou poder salir á estrada sacando veñen dos accesos, ou en Outeiro seguiremos tendo que cruzar, casi parando os coches para poder cruzar a estrada para ir dun sitio a outro, non? O sea, actuar. E digo de verdad que non é a intención miña polemizar. Quero dicir que dentro da política ás veces danse moitas voltas, moitos mareos, moitas comisiones, moitas historias desas, é unha forma de dilatar no tempo as decisións que hai que tomar. Eu, o caso que coñezo, os casos que coñezo da Nacional 6, e concretamente os dous que faron aquí, Corgo e Outeiro do Rei, é para actuar pola vía de urxencia. Pola vía de urxencia, porque é completamente inasumible a situación de seguridade na que está. E logo viría o tema do firme, que xa é outra cuestión, non? 3 minutos o vocero do Partido Popular. Si nada, simplemente no mesmo sentido agradecerlle que teña en conta a proposta de emenda que facemos no sentido de que se é posible, estamos a tempo todavía de incluir algunha dotación orzamentaria para o ano 18, se poda levar a cabo. Sí, en principio parece que hai acordo. Eu quedaría así, se lle parece, partindo da súa emenda, instar o Ministerio de Fomento a que presente posible un plan integral de seguridade e humanización a Nacional 6 ao seu paso por todos os concellos da provincia de Lugo para que poder incluir as obras nos orzamentos xerais do Estado 2018. E, se non é posible, se presente nun plazo de 6 meses para a súa inclusión no 2019. Parecelle correcto? Bueno, pues, por nosa parte non hai problema. Gracias a todos. Entendo que hai unanimidade, non? O terceiro punto. Bueno, neste caso tamén hai dos mocións similares, se queren debatímolas xuntas e se votan por separado, no caso ese. Ou votas igual, creo que son parecidas. Así que, 6 minutos o vocero do BNG. Ben, antes de empezar o debate con respecto ao que os catamaráns ou a función que cumpren os catamaráns, eu creo que temos que ter claro que son, e para que sirven, e por que a Diputación, no seu día, decidiu ter este servicio, incluso poñendo diñeiro para mantelo, que se mantera este servicio, pois neste caso, nos canóns do Sil e no Río Miño. Para nós, os catamaráns non deixan de ser pois unha ferramenta encamiñada a dinamizar, neste caso, o turismo de toda a zona sur e, polo tanto, para axudar ao desenvolvemento ou á recuperación, en certa medida, da economía de todo o sur da provincia de Lugo que boa falta lle fai. Nese sentido, pois, nos anos que ao BNG lle tocou a responsabilidade de xestionar este servizo, pois foise camiñando cara
a aumentar o máximo posible o tempo de servicio dos catamaráns, o tempo que estuveran en funcionamento, non? Hasta chegar nos últimos tempos a que traballaran o todo ano prácticamente a totalidade do ano. Con iso que se intenta é desestacionalizar o que é o servicio o que é o turismo da zona sur, o turismo da Ribeira Sacra, e facer que sella un lugar atractivo non só nos meses do verán, non só para o turismo que se centra no mes de xullo e agosto, senón que ofrecer ese servicio ao que é o sector da poboación que é susceptible de utilizalo en calquer mes do ano. Co cal tamén, a súa vez, xeneraría os seus postos de traballo, xeneraría unha actividade económica non só centrada en 2-3 meses, senón centrada nos 12 meses do ano. Bien, ese era o camiño que se emprendeu, o camiño que iba en marcha, pero vemos como nos últimos 2 anos parece que esa tendencia se rompe. Sobre todo, é o que nos parece máis grave e o que nos trae a debatir hoxe este tema aquí, neste mes de outubro, cando se anuncia que se vai interrumpir o servicio hoxe mesmo, que é o 31, hoxe mesmo, cando todo o sector, incluso había reservas, etc., se esperaba que continuara ata final de ano. Encima, ou por riba, non entendemos moi ben os motivos que foron aparecendo por distintos medios. Por un lado, por algún sitio, facíase referencia á climatoloxía. Home, este é o ano máis seco, eu creo que da historia, non? De mellor tempo, o mes de outubro, o mes de setembro non, que foi o peor en 21 anos, pero o mes de outubro foi o ano máis seco que casi parecía que era mellor, facía un clima máis agradable que no propio mes de agosto, non? Co cal non ten moito sentido aducir a climatoloxía para cerrar un servicio cando estaba vendo o tempo que había. A parte de que o que é o servicio de catamaráns tampouco ten unha relación directa co sol, por así decirlo. É máis, eu non sei a quen lle parece máis agradable deixar un catamarán, se no mes de novembro ou no mes de agosto, cando hai 40 grados de temperatura. Pero, bueno, en todo caso, eso non é unha disculpa. E a outra disculpa que tamén circulou por aí era o tema económico, non? Que debido a que non se fixeran as planificacións axeitadas, había que pagar o IVA e, por tanto, acabaran o diñeiro, entonces a forma de solucionar o remate do diñeiro era cortar o servicio e punto. E os que tiñan reservas feitas, os hosteleiros, o sector, etc., pois que se amañen como poidan. Home, se estamos falando de que os catamaráns é unha ferramenta para dinamizar económicamente unha comarca, para crear emprego, e vemos que noutros casos a Diputación gasta millóns de euros en subvencionar empregos directos, pareceme que é bastante máis rentable poñer unha parte dese diñeiro para os catamaráns, que crea emprego de verdad, emprego sostible, emprego que se mantén no tempo, no canto de facer subvencións directas a empresas para que contraten, co cal a cuestión económica en ningún momento podía ser unha alternativa para poñer o caso, non? Insisto que hai moitos outros sitios onde se podían sacar os cartos para manter o servicio e que serían bastante máis rentables o seu investimento nos catamaráns. A parte, os cartos públicos están para iso, non? En todo caso, para intentar dinamizar aquelas comarcas con maior problema. En todo caso, nesta moción o que se pide é un cambio de rumo no que é na política que se fixo ata agora nos catamaráns e, sobre todo, que se proceda a manter o servicio. Pídese nesta moción que este pleno se manifeste rotundamente en contra da interrupción do servicio dos catamaráns no día de hoxe e, por outra banda, que se tomen ou que se leven a cabo as accións oportunas para poder manter este servicio os 12 meses do ano, este ano, 2017, e no futuro. Nós creemos que deberánse manter todos os días, porque ás veces non hai usuarios porque non hai servicio. E para que haxe usuarios ten que haber servicio, non? Pero, bueno, cando menos, xa dados os problemas que hai, pois, cando menos, como mínimo, pois que fora, pois, os fines de semana, pontes, etc. Hai que lembrar que o ponte máis longo do ano vai estar sin servicio de catamarán se mantén esta postura, cousa que nos parece bastante grave para o que é o sector turístico de toda a Ribeira Sacra. Ten a palabra o Partido Popular. Gracias, señor vicepresidente. Bos días a todos. Efectivamente, o Partido Popular presenta esta moción porque entendemos que, dun xeito unilateral,
dun xeito tremendamente equivocado e dun xeito moi lesivo para a Ribeira Sacra, o goberno desta institución ven de tomar unha decisión e é que hoxe os catamaráns da Ribeira Sacra paren. É dicir, é un precedente que non recoñecemos nos últimos anos. Eu xa sei que a ustedes o servicio de catamaráns non lle gusta, esa é a realidade. Houbo afirmacións do anterior presidente da Diputación nese sentido. Xa sei que non lle gusta porque foi un proxecto pionero en Galicia, pionero no noroeste, creado por un goberno popular. Fai 25 anos, cando na Ribeira Sacra non tiñamos nin siquiera unha denominación de orixe, non tiñamos máis que 2 casas de turismo rural, non había unha infraestructura hotelera de calidad con campos de golf. Xa un goberno do Partido Popular viu a oportunidade de facer un desarrollo turístico importante da Ribeira Sacra. E fixeronse inversións sostenidas no tempo non millonarias, moi millonarias. Creáronse a adquisición dos catamaráns. Creáronse en torno ao río Miño e Sil unha serie de clubs náuticos, como o de Augas Mestas, cunha inversión millonaria, como o de Belesar Presa, como o de Belesar Pueblo, e creáronse, ademais, as condicións para poder navegar. Vostedes chegaron aquí e atopáronse cun goberno popular viu a posibilidade de promocionar unha ruta na Ribeira Sacra. Viu a posibilidade de poñer a Ribeira Sacra dentro do mapa das grandes infraestructuras náuticas e turísticas. E como ese proxecto viña creado por un Partido Popular, ustedes o que fixeron foi, ano a ano, mermalo. De dicir, como está hoxe o Club Náutico de Augas Mestas? Pois cunha inversión millonaria moi grande, pechado. Movendo un papel de aquí para lá, pero anos despois, pechado. É dicir, eu lembro con moito cariño, a inversión millonaria que se fixo no Concello de Chantada, no Club Náutico de Chantada. Era un auténtico referente. É dicir, a día de hoxe totalmente abandonado. É dicir, había un catamarán que saía de Doade, iba por Augas Mestas e iba hasta Ribas de Sil, que ten usted o alcalde sentado e a Quiroga. Eso desapareceu. Había un catamarán que saía de Chantada Presa e subía hasta Portomarín e Paradela. A día de hoxe, nada deso. Temos a ruta de Iquín, de Lugo, que está o catamarán nun estado penoso, abandonado cunhas cordas no medio do río. Eu creo que totalmente o pantalán podre e o barco abandonado. Cando os propios piragüistas de Lugo se queren mover por aí, teñen que ir vadeando o barco que ustedes teñen no río. Sáqueno, prepáreno e teñeno preparado para cando se vería que é frecuente un dos barcos que están na Ribeira Sacra se poda sustituir. Dicir, pero se falamos diso, aquí trouxemos moitas mocións continuas e constantes reclamando unha ruta que entendíamos que era prioritaria. Unha ruta que nos podía meter a xente de Vigo, de Portugal, de Ourense hacia a Ribeira Sacra, como era de Peares Mallorca, e tamén está abandonada. Pero non só está abandonada os barcos, están uns pantalás que costaron muchísimo diñeiro, que además están moi ben feitos e diseñados, nos que nin sequera se lle fai a máis mínimo mantenimiento, e aí están abandonados, e as silvas dous deles. Por tanto, nós o que lle pedimos aquí con esta moción é simplemente que reflexionen, que pensen realmente se queren facer algo para a Ribeira Sacra. A única política turística que está facendo esta Diputación e que ven facendo desde que ustedes levan 10 anos no goberno é a trancas e a barrancas a Ribeira Sacra. Pero cada vez que teñen ocasión, danlle un novo hachazo. Dicir, o ano pasado resulta que había que sacar os catamaráns porque había que amañalos e con eso paramos de navegar uns meses, co que eso representa de incordio dentro do sector turístico. Este ano, por a súa incompetencia, resulta que non podemos arrancar os catamaráns hasta 1 de abril porque non sabían cal iba a ser o xeito de contratación. Un goberno ten que ser previsor. Estoilles falando dun servicio que ustedes serían incapaces de diseñalo e incapaces de poñer en funcionamento. E o único que lle pido é, cunha vez que heredaron montado e pagado, que por lo menos o fagan funcionar. É dicir, nós, os que somos da Ribeira Sacra, miramos con moita pena para o outro lado do río. Miramos para Ourense, que empezou moito despois de nós, que foi a rebufo desta provincia, pero que hoxe nos duplican en pasajeros funcionando por o río Miño. Eles xa teñen moi decididos os seus planes, mentras que nós empezamos en abril, eles empezaron o día 10 de febreiro. E rematarán o día 10 de decembro. Farán 10 meses de navegación, mentras o que a Diputación de Lugo fai 6 meses de navegación, de abril hasta...
Por tanto, ademais, isto nin siquiera ustedes tiñan previsto. Ustedes aí que anunciaron e eu sacolle 30 recortes de prensa, porque iso sí que fan ben. Fotos, vender a Ribeira Sacra. Home, mire, falen da Ribeira Sacra o que queiran, que da Ribeira Sacra podemos falar todos. Pero mentras hai uns concellos, mentras hai unha Xunta de Galicia que fixe unha aposta fai anos decidida por a Ribeira Sacra e que a colocou no plano, no mapa, ustedes parece que están a acabar con ela. E agora, cando nos dice Turisacra, a Central de Reservas de Casa de Turismo Rural, cando nos dice a Central de Reservas do Consorcio, que xa a día de hoxe hai un 68% de ocupación na Ribeira Sacra entre casas de turismo rural e hoteles, ustedes suspenden a única iniciativa que pode haber ali. Por tanto, eu creo que unha diputación, se ten ganas, pode facer moito máis. Eu que lle pido é que busquen unha solución áxil. Nós non nos vamos a meter en cal. Un goberno sempre ten resortes, pero eu que lle pido é que se non pode ser hasta finales de diciembre, por lo menos que o fagamos hasta o 10 de diciembre, porque é a ponte máis longa do ano. Eu só lle digo que aquí, utilizando recursos públicos, somos incapaces de manter un servicio que na Diputación de Ourense o fan con diñeiro privado. Mentras usted aquí nos dice que é un servicio deficitario e que costa diñeiro, ali as empresas, tanto Viaxes Pardo como Viaxes Hemisferio, que explotan eses catamaráns, están pagando anualmente un canon moi importante ás administracións e aínda así consiguen duplicar con creces o número de pasaxeiros. Eu creo que teñen que empezar a poñer as pilas. Heredaron un servicio magnífico e durante 10 anos que fixeron, aminoralo paso a paso. É certo, mire, fai 2 semanas houve en Barcelona o Salón Náutico. Ali podemos ver como moitas diputacións estaban presentes e adquiriron barcos. Nós temos uns barcos que son moi bellos, uns barcos que necesitan un mantenimiento moi alto. Son barcos onde un goberno popular xa usados os comprou na Expo 92 en Sevilla, outro veu desde Inglaterra, son barcos con moito peso, con motores diésel que contaminan, que gastan muchísimo, e hoxe a tecnología nos puxo xa a uns precios moi competitivos, e eu teño aquí documentación xa quere, con empresas españolas, capital 100% español, donde están xa facendo catamaráns, moito máis acorde co ambiente, autónomos 100% con energía solar, co cual nos poderíamos aforrar a totalidade do gasoil, non contaminar os ríos, poderíamos ir a uns catamaráns agradables e silenciosos, para os pasaxeiros, donde as guías podan expresar e entender o que dicen, porque cos motores diésel é imposible, e que ademais terían un coste importante en canto a personal. Estes barcos modernos, porque así o teñen na súa ficha técnica, xa veñen adaptados para tripulacións mínimas de 2 personas, e non 3, como teñemos que estar levando aí. Por lo tanto, o lóxico é que ustedes tuveran previsto un plan de inversión para ao longo destes 10 anos ir sustituindo eses catamaráns. Eses catamaráns, insisto, Póñolle un exemplo, están navegando nas Islas Baleares, están en Madrid no Retiro, están moi cerca de aquí, en Zamora, en Pola de Sanabria, no Lago, cun éxito total. Están funcionando a Diputación de Jaén, que acaba de adquirir 3. Teñen precios moi competitivos e se usted realmente lle preocupara a Ribeira Sacra e lle preocupara ese servicio, fai anos que terían mirado ir facendo sustitucións paulatinas destes barcos. Por lo tanto, eu dígolle que a Ribeira Sacra yo dixo cunha voz conxunta, yo dixo unánimamente, yo dixeron todos os agentes que ustedes chamaron aquí. Ustedes levan moito tempo co plan estratégico de turismo. Bueno, fomos a Fitur porque non lo iban a presentar e dixeron que se estaba facendo. Na páxina web desta Diputación sigue en construción. É dicir, seguimos así. Cal é a política turística? Non acaben ca única que están tendo. Non lle fagan un dano irreparable a Ribeira Sacra. A Ribeira Sacra necesita dese complemento, desa actividade paralela para que as casas e hoteles podan vender as súas estancias. Por tanto, insisto, están a tempo, se realmente queren falar da Ribeira Sacra, falen en positivo, non veñan a dar discursos grandilocuentes sobre a Ribeira Sacra e logo cada vez que teñen unha ocasión nos quiten un servicio máis. Moitas gracias. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moi bons días, gracias, presidente. Bos días, xa casi tardes a todos e a todas e tamén ás persoas que nos poden estar seguindo polos medios de comunicación. Tratarei dunha forma sinxela dar explicación de por que se toma esta decisión que a vostede mesmo ya comuniquei e estuvemos falando a semana pasada con motivo da presentación dun evento no Concello do Samiñao. Pero claro, en vista do que nós temos falado ese día, evidentemente, a política cambia de discurso, cual me parece moi ben, e mete unha serie de historias polo medio
que eu lle recordaría, e non me vou volver moito atrás, pero que vostede estivo ao frente tamén da área de turismo cando gobernaba o Partido Popular esta institución, non vai moito, e non puxo ningunha acción en marcha en relación aos catamaráns, máis aló de tratar de levar adiante un proceso de audioguías para os catamaráns que non eran o máis axeitado e que así, podemos dicilo unha e outra vez. Pero, como dicía, tentarei dar de forma sinxela explicacións de por que se toma esta decisión. Unha decisión que, como vostedes saben, tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Popular houbo que tomar, dado que, en principio, as rutas tiñan pensado e tiñan establecido que rematarían o 31 de decembro. Facemos un pouquiño vista atrás. O 24 de maio de 2017 recibe o señor presidente da Diputación Provincial de Lugo un escrito no que a sociedade, asinado polo xerente da Sociedade Pública Suplusa, a Diputación Provincial de Lugo dicindo que lle encargara a esta sociedade, a través da figura da encomenda de gestión, el funcionamento del servicio de rutas fluviais, modalidade que se viña arrastrando ano a ano e se viña facendo igual que se viña facendo con anterioridade, así o poñíamos en marcha este ano. Esa encomenda foi encargada o 3 do 3 do 17 por un importe de 434.823 euros. Sigue dicindo a comunicación que fai Suplusa ao señor presidente da Diputación de Lugo. Para dar cumprimento a dicho encargo, que para esta sociedad constituye un mandato, es preciso disponer de personal para la selección del cual se ha preparado el correspondiente proceso de selección al objeto de dar cumplimiento de los principios constitucionales de igualdad, publicidad, mérito y capacidad. Para realizar la selección se han elaborado unas bases que no han obtenido el acuerdo favorable de mayoría absoluta de los miembros asistentes a la reunión del Consejo de Administración de data 21 de marzo de 2017, en el que deberían ser aprobadas al haber votado en contra el consejero don José Ferreiro Fernández y haberse abstenido los consejeros doña Leña Candia López, don José Antonio García López, don José Ulla Rocha y don Manuel Jesús González Capón. Como consecuencia de esta sociedad se ve imposibilitada de dar cumplimiento a la encomienda ya referenciada, lo comunico a la entidad a los efectos oportunos. Evidentemente, eses días houbo que tomar decisións ao respecto do funcionamento das rutas fluviais, dado que acabábamos de recibir que a sociedade a que medio propio da Diputación ao que se lle había encomendado a realización un ano máis da execución do pertinente para pôr en marcha e continuar as rutas fluviais, comunicaba que non podía facelo. Pois ben, a partir de aí iniciamos unha serie de contactos para poñer en marcha as rutas fluviais e, en data xa 31 do 3 do 17, tramitouse diante do Ministerio de Agricultura, Pesca, Alimentación e Medio Ambiente un convenio para que a sociedade pública Traxa poidera encargarse como medio propio desta xestión. Seguimos traballando nesa inicial proposta hasta 31 de decembro e a sociedade Traxa, cas súas medidas, cos seus tarifas aprobadas legalmente, nos comunica un orzamento de 567.234 euros, cantidade que naquel momento entendíamos tanto a Diputación de Lugo como a sociedade, o xerente de Traxa en Lugo, non estaría suxeita, non devengaría IBE. Pero no momento, nas previas de asinar o convenio co Ministerio, nos comunican que nunha consulta vinculante da Dirección Xeral de Tributos do Estado, os convenios, aínda que poidéramos considerar Traxa como medio propio, si debían de devengar IVA. Polo tanto, resolvíamos que o IVA corresponderíase con unha cantidade demasiado importante para subir ese proxecto, ese orzamento que xa estaba datado en 567.000 euros. Pois estábamos falando de 120.000 euros a maiores. 567.000 euros que estaban xa orzamentados, que tiñan xa a súa correspondente partida presupostaria que fora xa aprobada en Xunta de Goberno. A partir de aí, tiñamos dúas solucións. Unha, non firmar o convenio,
Dúas, tratar de que eses cartos que supoñía o IVA, pois reducilos da cantidade que estaba disposta para facer as rutas. É unha decisión que a moitos lle gustará, a moitos non, pero, evidentemente, había que adaptar o montante dese diñeiro que estaba consignado para as rutas fluviais nese momento. Polo cual, unha vez refeito o montante do convenio que se iba a asinar, resultaban 468.000 euros en cifras redondas para a execución dos traballos das rutas fluviais, 98.000 euros para a en concepto de IVA do 21% de IVA, polo cual ascendíamos a esa cantidade que temos falado antes. É unha solución que eu particularmente asumo e asumín como a necesaria para seguir ca tramitación dese convenio que nese momento estábamos a realizar ca empresa pública Traxa. Despois, evidentemente, podemos falar de outras situacións, de outros temas, de desestacionalización, podemos falar de turismo sostible, podemos falar de cando falamos de sostibilidade dos proxectos que non señan só económicos, que teñen que ser sostibilidade económica, medioambiental, social, etc. Falamos de Ourense, pero que a Diputación de Ourense non ten este servicio establecido. Falamos de que o número de viaxeiros este ano, a pesar de que hoxe cerran os catamaráns esta temporada, incrementouse en relación ao ano pasado. O ano pasado falábamos de 46.000 viaxeiros, este ano xa estamos falando de máis de 53.000 viaxeiros. Ou seña que non podemos admitir que vai haber menos viaxeiros, que vai haber menos visitantes e que, desde logo, os catamaráns señan un único e exclusivo medio para atraer turistas á Ribeira Sacra. No ano pasado, na temporada pasada, en noviembre e decembre, supuxo, os catamaráns estaban abertos, evidentemente, como sabemos todos, un 4% en relación aos pasaxeiros que estuveron todo o ano. É significativo? Claro, é significativo, pero non tampouco tanto. E se falamos de sostibilidade económica, faltan nosos datos aínda do día de hoxe para contabilizar este mes, pero en relación ao ano pasado, sabemos que o ano pasado en 2 meses viñeron 2.000 personas, o que supoñen un ingreso de pouco máis de 15.000 euros e un coste de cerca de 100.000. Bueno, son decisións que hai que tomar. Eu, como responsable da área de turismo, as tomo e as tomei no xeito de que, bueno, sostibilidade tamén económica. Bien, supoño eu que a Ribeira Sacra ten tamén atractivos a parte dos catamarás suficientes para atraer a xente. Usted mesmo acaba de dicir que hai unhas reservas moi apetecibles, moi significativas neste momento. Tamén dicir que non hai ningunha reserva, non existeu ningunha reserva fora do día de hoxe en diante. Por lo tanto, non houve que anulalas, e non houve que anulalas porque o convenio asinado era hasta 31 de decembro. Igual pasou coa selección co persoal, o persoal tamén tiña os seus convenios asinados a 31 de outubro. Por lo tanto, era perfectamente coñecido que a día de hoxe rematarían as xornadas, a temporada das rutas fluviais desta Diputación. Claro, evidentemente podemos meter outras situacións neste saco. Podemos falar de o que se apoia o que non se apoia desde as distintas institucións. Podemos falar de outros sitios, eu tamén lle podo dicir como están funcionando os catamaráns nas Illas Cíes, co Parque Nacional para trasladar viaxeiros, e lle podo dicir que entre xuño e outubro están funcionando estas compañías. E tamén lle podo dicir que a Xunta de Galicia apoia e colabora co tren turístico. Cantas veces veo o Lugo tren turístico este ano? Lugo Romano, cantas veces veo? Usted probablemente o sepa, porque outro día o señor Balseiro, hai 3 días, estaba recibindo as do tren na estación de tren de Lugo. Con que capacidade? Cantas veces veo? 2 veces. Cando deixou de vir? O día 28. Por que non ven en novembro, en decembro? Por que non sigue traendo xente a Lugo para desestacionalizar? Porque probablemente nin seño operativo, nin pode, por fin, hai razóns que explican as cousas. E esta é a fundamental razón pola cual, evidentemente, se reduce en 2 meses o pretendido servicio de catamaráns na Ribeira Sacra. Non me veña a dicir que non se invirte, que non se fai, que non se promociona.
empecemos a recordar do patrimonio da humanidade, de Ribeira Sacra, de onde saleu, das diputacións de Lugo da Coruña, onde está aínda hoxe. Aínda non está declarado Vic pola Xunta de Galicia. Pois podemos seguir falando destas cousas, podemos seguir falando de determinados eventos que sí se apoian desde esta Diputación moi importantes na Ribeira Sacra, podemos falando da proba da Heroica, que usted coñece perfectamente, que se leva facendo 2 anos, podemos falar do 17 grados Ribeira Sacra, tamén unha proba, un festival moi importante que esperemos que se consolide nela, podemos falar da aportación que a Diputación fai ao Consorcio de Turismo anualmente, etc. Hai moitas outras situacións de apoio ao turismo e ao desenvolvemento socioeconómico da Ribeira Sacra. Os catamaráns é un delos, sí. Vai ser exclusivo? Pois entendo que non. Haberá moitas outras circunstancias que atraian xente a Ribeira Sacra. Se dependemos dos catamaráns para atraer xente a Ribeira Sacra, pois probablemente non estuveremos falando do que estamos falando hoxe en día. Supoño que ten suficientemente entidade e ten empresas e ten situacións e colectivos que promocionan a Ribeira Sacra máis aló dos catamaráns. Que a situación hai que darlle, pois non sei, unha volta para o ano que ven, veremos a ver en como facemos, e veremos a ver, temos tempo tamén para pensalo. Ora, volver ao punto de partida dunha encomenda fallida a un medio propio como foi a Diputación Provincial, vemos onde chegamos. A sociedade suplusa. Non creo eu que seña maneira de facelo, evidentemente, tomaremos decisións, seguiríamos tomando, pero vamos, nego totalmente a maior da súa posición catastrofista, que máis parecía un vendedor de catamaráns que un político para defender a situación da Ribeira Sacra, do turismo, do desenvolvemento socioeconómico. Nada máis esta primeira intervención. 3 minutos o vocero do BNG. Bueno, eu esperaba outro tipo de intervención do señor diputado. Ao final parece que a culpa que non é do goberno, que a culpa é da oposición, non? Porque non se aprobou por maioría absoluta unha proposta de bases de selección traída o 20 algo de marzo para empezar a traballar o 1 de abril. E ainda así, depois de pasar eso, este portavoz, dirixíndose en repetidas ocasións, tanto ao señor diputado como ao presidente, que dado que era unha situación atípica, poñéndose á súa disposición para solucionar o problema. Claro, o que non dice o señor diputado é que a intención era, ou que se aproveitou a ocasión, para seguir a vaciar de contido, neste caso, Suplusa, que era a razón que levou a facer a gran cacicada de darlle a encomenda a Traxa, non? Eso é claro, non se quere dicir, pois non se diga. Eu incluso, máis, hasta podía compartir ao millor que non levara a Suplusa, pero que dicilo claramente, falalo e tomase as decisións correspondentes. Igual que se fixo, pois que as residencias ou con outro tipo de cousas, non? Pero esa é a realidade. O sea, intentar darlle voltas que non se aprobou porque non sei que, porque non sei canto, é unha tontería, porque non só era algo que non se esperaba, senón que se puide solucionar perfectamente se houbera vontade de facelo. O resultado é que se lle axudica a Traxa, insisto, baixo o meu modesto punto de vista, cunha gran cacicada, cunha selección personal baixo o dedo digital de alguén por aí que o dixo, deron un peor servicio, moito peor servicio, polo que me din usuarios, e máis caro por riba, non? E o que é peor, que se lle provoca con esta decisión agora, un dano, eu creo que é bastante difícil de reparar o que é o turismo da Ribeira Sacra. Non un dano económico, que sí, que o van ter, senón, sobre todo, pola imaxen que se transmite cara ao exterior do que é a oferta turística do sur da provincia de Lugo, non? E máis, se encima se incrementaron os viaxeiros, maior motivo para manter o servicio, creo eu. Non ao contrario, que parece que se está xustificando o corte do servicio por aumentar os viaxeiros. Pois ao contrario, se aumentan os viaxeiros, reforcémonos, non? As disculpas económicas, eu xo dixen antes, e creo que non valen. Que non valen. Nós sempre somos moi cautelosos, por non dicir contrarios, o que son as subvencións directas ás empresas para a contratación. Porque o que se fai normalmente con iso é ou ben pagarlle un traballador a unha empresa que iba a contratar de todas formas, ou ben que o traballador só os teña contratado mentre ten a subvención. Nun alto porcentaxe dos casos pasa iso. E temos a experiencia perfectamente determinada. Con isto non. Con isto que se intenta é precisamente xerar un tecido productivo ao redor
axudar a xerar unha ferramenta como outras que hai. Un tecido productivo ao redor disto e que se cree, pois eso, un emprego estable que se manteña no tempo. Para nós é fundamental. E insisto que isto vai producir un golpe importante ao que é a imaxe do turismo no que é a Ribeira Sacra. E, dende logo, eu creo que non é comparable falar dos catamaráns das Illas Cíes cos catamaráns da Ribeira Sacra. Eu non creo que a comarca de Vigo no seu conxunto lle seña tan fundamental para o seu desenvolvemento os catamaráns das Illas Cíes ou que funcionen 3 meses ou funcionen 10, como pode ser pois, o que é o desenvolvemento económico do sur da provincia de Lugo, onde calquer cousa, calquer cuestión, calquer parámetro que cambiemos vai afectar dun xeito determinante, non? É, vamos, impresionante, 57.000 persoas que utilizaron os catamaráns este ano. Eso, para a comarca de Lugo Sur, é impresionante. E o que hai que seguir é a potencialo. E os cartos públicos están para eso, para intentar o desenvolvemento das distintas comarcas. Eu insisto na petición de que recapaciten, de que non usen argumentos falsos. Cando un se equivoca, recoñece que se equivocou, rectifica e non pasa nada. Non se pode reiterar no erro, porque entón sí que é o tema grave. Que recapaciten e que fagan o posible, que traigan a pleno, por vía de urxencia, por o que sexa, as medidas oportunas para dotar económicamente o que sexa necesario para manter o servicio. Aquí vimos, hoxe mesmo, aprobamos un suplemento de crédito en bases remanentes para un campo de fútbol, para camiñar camiños, etc., que tamén son necesarios. Pois igual que eso se podría ter feito para solucionar este problema. Incluso non son cantidades dentro do volumen global do orzamento da Diputación que poidan ser tan problemáticas, creo eu. Estamos falando de cantidades, neste sentido, bastante pequenas en términos relativos e que, desde logo, a incidencia que teñen no que é na sociedade, neste caso do sur da provincia de Lugo, é moi importante. Recapaciten e cambien un rumbo ou a idea que teñen sobre os catamaráns, porque a provincia de Lugo si o necesita. 3 minutos sobre o voceiro do Partido Popular. Señor Eduardo, eu non o iba a citar, pero como citou usted, pois non teño outro remedio que contestarlle. Usted dice que nunha visita ao Sabiñao, pois que efectivamente xa me adiantou isto. Claro que me adiantou e claro que lle dixen que me parecía profundamente nefasto. De todas, claro que eu entendo que usted non poda traballar no Departamento de Turismo. Eu entendo que usted é moi complicado. Claro, mentras usted anda inaugurando magostos por o Caurel, ven inaugurar un magosto ao Sabiñao, no que esta institución pon 200 euros, que se contamos o seu desplazamento, a súa de prensa, usted, o chofer e tal, realmente, claro que os catamaráns non ocupan lugar. É dicir, a miña pregunta é, como agora hoxe paran os catamaráns e os magostos van rematar recientemente, cara a Nadal co vamos ver, inaugurando Papá Noel. É dicir, home, vamos a traballar un pouco serio. Insístolle, 200 euros no magosto Sabiñao. E, bueno, pois parecía que era necesaria unha nota de prensa. Mire, usted recordaba os 3 meses do Goberno Popular. Mire, os 3 meses que gobernou o Partido Popular e que a presidenta me encargou a área de turismo, pois cos catamaráns fixemos moito máis, porque, claro, ustedes cada vez que fan algo é para mermar que usted. Primeiro fixemos as bases e empezamos a traballar na central de reservas. Os catamaráns desta institución, hasta o día que chegamos ao goberno, había que chamar por teléfono a un teléfono que nunca se collía de 9 a 2. Por teléfono, non había nin unha páxina web, nin unha central de reservas. Fixemos as audioguías para que, recórdolle, o 32% da xente que visita a Ribeira Sacra e viaxe nos catamaráns, e son datos que usted ten e deu, son xente estranxeira. Por lo tanto, parecía importante o de audioguías, que non sei, unha vez que están aquí pagadas, porque todavía non as repartiu. Pero, ademais, creamos un discurso corporativo para as guías, para que houbera un discurso en pro da Ribeira Sacra, que a día de hoxe siguen utilizando as guías. E, ademais, buscamos a uniformidade dentro da tripulación. É dicir, eu xa sei que a usted só lle sona a chino porque usted está noutra guerra. Eu digolle unha cousa.
e que hoxe ten 12 diputados do Partido Popular dispostos a apoiarlle as medidas que crea convenientes para que hoxe non lle dea un novo hachazo a Ribeira Sacra, para que hacia o fin de semana podan volver funcionar eses catamaráns. Hai personal, hai barcos, hai permisos de navegación e hai recursos. E ora o que nos ven dicindo aquí é que é culpa do señor Ferreiro porque votou en contra en Suplusa. O outro día me decía que era un problema de intervención. O sea, que pasa? Os problemas é que son dos funcionarios ou son dos políticos da oposición? Os problemas son seus, que é o goberno. É que usted tiña moi claro. Usted, cando firma o convenio co Ministerio, claramente di señalar que el convenio de colaboración entre el Ministerio y la Diputación, firmado el 23 de junio de 2017, en la cláusula quinta, dice, de acuerdo con lo anterior, el presente convenio tendrá una duración hasta el 31 de diciembre. O sea, ¿qué pasa? Incumplen ustedes os seus propios acordos. Eu que lle digo é que ten unha oportunidade de ouro para subir ao seu despacho, deixar de inaugurar magostos e Papá Noeles, poñerse a traballar en pro do destino turístico e conseguir que o fin de semana xa funcione unha vez máis este servicio. Teñen personal seleccionado, hai formas legales, simplemente falen cos servicios xurídicos, cos servicios económicos e denlle, si queren, a man a Ribeira Sacra. Decía o seu compañeiro na intervención, o señor Rivera, falando do proceso político, que eu creo que é a noticia doxe, dice, o noso lume xa está apagado. Mire, eu digolle unha cousa, que a súa decisión hoxe, se non pon isto en marcha, na Ribeira Sacra, o seu lume personal e o lume do señor presidente inician ustedes. A Ribeira Sacra é un destino cohesionado, donde traballamos cunha voz única, e cando alguén ven a facer daño, cando alguén ven a paralizar o que estaba funcionando, terá unha resposta conxunta. Non se extrañe cando a Ribeira Sacra fale cunha voz única e lle diga que se poña as pilas. Mire, eu preguntolle unha cousa, que é o que está facendo usted? Mire, usted chamou aos responsables de explotación de gas natural Fenosa ou ao responsable de explotación de Iberdrola para controlar e que dun xeito dialogado entre Diputación e empresas se fixeran unhas baixadas de río controladas para que non lle queden os catamaráns descolgados os pantaláns. Iso que hai que facer? Pois non o sei, porque o de gas natural Fenosa dice que non o conoce. É o que lle comento. Por tanto, cumpla co seu traballo. Delle unha resposta a Ribeira Sacra. A Ribeira Sacra, dice usted, unha auténtica barbaridade, que mellor lle houbera sido decir que tiña que ir ao baño e prescindir da súa intervención. Dice que, efectivamente, co que lle contan son os criterios economicistas, que a Ribeira Sacra xa funciona moi ben e tampouco pasa nada porque se quiten os catamaráns, e que para o ano que ven xa o pensará. Dicir, mire, usted ten dúas solucións. Darnos unha resposta de non quitarnos o que xa tiñamos, ou, insisto, non descarte que algunha agrupación de hostelería o poda nombrar persona non grata. Porque a Ribeira Sacra necesita unha resposta. Somos humildes, somos traballadores, pero amparamos os nosos servicios. O único servicio que fai a Diputación en pro do turismo, non na Ribeira Sacra, na provincia, porque non hai outro, resulta que usted hoxe o que lle dice que a culpa é do señor Ferreiro e a culpa é da señora interventora. Ben, hai que ter bastante cara para dicir, non, equivoqueime e vou intentar rectificar. Eu creo que estou dicindo unha cousa. Hai capacidade, hai barcos, hai medios e hai xente. A Ribeira Sacra vai estar chea. A día de hoxe o 68% das reservas en casas de turismo rurales, hoteles e balneario está aí. E esa xente gustaríalle poder navegar por o río. Claro está, que o pode facer a través dun servicio público de Diputación ou teremos que cruzar por outro lado do río e facer o que a Diputación de Ourense, que afortunadamente a temos que mirar con envexa porque funciona moito mellor que usted. Moitas gracias. 3 minutos, vocero do Goberno. Bueno, se empezar polo final seu, si estamos en contacto permanente cos responsables da explotación dos encoros. Podo dicir, por se interesa, a cota do encoro de Peares hai 3 días estaba na 187,38 e tense previsto que baixe 3 centímetros cada día. Por si lle vale de algo de idea, pero entendo que non é obxecto do que estamos a falar hoxe. Deixaron moitas cousas feitas aquí cando estuvo vostede, claro. Eu chamei a vostede 2 veces por teléfono precisamente para ver onde estaban esas cousas feitas que vostede dice que deixou e que estaba. No, pero, espere, pero, que me dixo usted? Levarías para casa a miña asesora, acórdase? Volvino a chamar, pero non se preocupe que xa llas levaremos, porque xa hai que dicir as cousas, xa llas levaremos, xa llo direi. Volvino a chamar dali a un tempo, onde están estas cousas tan maravillosas que usted fixo cando estaba aquí?
Non é que non teño agora unha relación fluida e non podo chegar. Neguio, si pode. Si son das conversaciones que tivemos temas. O respecto dos catamaráns, pois teño falado co presidente non hai moito, estuvemos falando do consorcio Ribeira Sacra. Entendeu perfectamente a situación. Estuve falando tamén con persoas de outros colectivos asociativos, entenderon completamente a situación. O que non entende a situación, pois, bueno, é unha persona que me parece moi ben, que ten o seu negocio de hostelería, etcétera, e que pois, lle saca unha rentabilidade moi importante a situación dos catamaráns. Vale, o admito, o entendo e o valoro. Ahora, a decisión de cerrar hoxe non estaba previamente establecida cando se lle encargou como medio propio a Traxa esta situación. Non estaba. Tomouse despois, antes de firmar o convenio, pola simplemente engadirlle o IVA que nos decían que lle tiñamos que engadir. Non tiñamos partida presupostaria para isto. Vale, que se poden tomar medidas alternativas? Pois probablemente. Pero é unha decisión do que está falando e é unha decisión que ven de atrás por unha serie de cuestións que fixen exposición na miña primeira intervención. Poden ser válidas ou poden non ser válidas. A situación que nos atopamos agora surde parte de cando no Consello de Administración de Suplusa se boicoteou a posta en marcha por non haber aprobado as bases de selección de personal tal e como se viñan facendo anteriormente. É así. O admito, buscamos unha alternativa, empezamos a traballar, tuvemos máis, e a ocupación da Ribeira Sacra así o explicita, hubo máis visitantes este ano, foi máis xentes ao catamarán este ano, claro que sí. Nas enquisas, falaba o compañeiro do BNG, nas enquisas de satisfacción que se firman e que firman anónimamente a xente que nos visita nos catamarán, bueno, non vou a tirar flores, pero son moito máis que óptimas, moito máis incluso que o servicio que se daba o ano pasado. Esos son os ratos obxectivos que figuran neste servicio que as temos e que se contabilizan. Por lo tanto, chegamos a unha situación na que eu, claro que me gustaría dicir, bueno, pois vamos a arreglar para que 3 fines de semana salgan os catamaráns, pero non é posible e, dende logo, non vai a ser. Aprobarán as mocións, claro, aprobarán as mocións, e me parece hasta lóxico, teñen a súa actividade, teñen o seu sentimento político e de traballo político, me parece moi ben, me parece moi lexítimo, pero, evidentemente, as decisións de goberno, pois, en este caso, as teño que tomar eu, e non as tomo contra a Ribeira Sacra. Non o pense así. Evidentemente, pode haber 2.000 personas que se podan ir sen os catamaráns na Diputación estes 2 meses que quedan, pero seguro que hai alternativas na Ribeira Sacra maior dos catamaranes para que a xente poda estar ben na Ribeira Sacra e disfrute da paisaxe e disfrute das situacións da Ribeira Sacra. Se pensáramos que só estaban os catamaráns, para esos apañados íbamos. Ten que haber un conxunto de actividades e de dinamización empresarial ao respecto. E seguro que poden irse, claro, aos catamaráns do lado de Ourense, embarcar no lado de Ourense, facer tamén a visita pola Ribeira Sacra. Eso non pasa, non ten ningunha outra connotación que dar ese servicio que o están dando as empresas particulares. Me parece estupendo. A posibilidade de volver a iniciar as rutas agora, pois evidentemente, non vamos a decir imposibles, pero evidentemente tal e como está neste momento, e tal e como está concebido neste momento o funcionamento, pois, ao menos do meu departamento, non vai ser posible. Nada máis. Un minuto para rematar a verga. Máis de lo mismo. Ao final xa non é parece que ao final xa non é culpa da oposición, xa é culpa, neste caso, do señor Ferreiro, que sendo un de 9 no Consello de Administración, pois votou por outra alternativa distinta e ao final a culpa parece que é miña. Non pasa nada, asumo. Volvería a votar, visto, volvería a facer exactamente o mesmo. Exactamente o mesmo. E agora máis que nunca depois do que estou oindo. Insisto, a culpa é miña, non pasa nada, digo miña porque son eu representante do BNG, sigo sendo no Consello de Administración de Suplusa. Un de 9, votei por a outra alternativa que había encima da mesa e agora a culpa é miña, non? Vale, non pasa nada. Asumo perfectamente o rol, insisto, se hoxe, visto,
visto, tuvera que volver a facelo, non só votaría o mismo, senón que incluso o faría de outra maneira. Está moi ben o último que acaba de decir o señor Vidal, de que a solución é mandalos para Ourense. Iso é maravilloso, non? Que vayan os catamaráns de Ourense, que iso é moito, é a solución que temos que lle ofrecemos ao turismo da provincia de Lugo para aos turistas que veñen a Lugo para ir á Ribeira Sacra. Perfecto. Bueno, en todo caso, visto que parece que se vai aprobar a proposta, e visto tamén que parece que a proposta non se vai a cumprir, pois sumarás a esa longa lista de acordos que se tomou neste pleno, que quedaron en papel mollado, incluso este non é o caso, pero moitos deles co voto favorable do propio, neste caso, grupo que apoia o goberno, que logo non se cumpriron, non? Pois algún día nos teremos que sentar e ver toda esa lista de acordos, un tras outro, que están incumplidos, a ver por que razón non se cumplen. E xa remato, nós personalmente, non, como grupo, pois intentaremos de aquí para diante ir vendo de partidas económicas que vemos aprobando, de onde irían mellor empregadas, por exemplo, en rematar o ano co servicio catamaráns, que onde se vayan a meter no futuro, que vamos ter ocasións sobradas para poder poñer exemplos que van ser moi didácticos, non? Para nós e para o conxunto da ciudadanía. Terceiro do Partido Popular, para rematar. Gracias, señor presidente. Hoxe levábamos no punto 7 unha proposta de modificación de crédito vía suplemento de crédito. Cada día, en cada pleno, é unha cuestión habitual e normal. Me imagino que ese problema económico dos catamaráns, se houbera voluntade, podía vir tamén hoxe nunha modificación de crédito vía suplemento de crédito. O problema está en que realmente non o quere. Nos viñamos aquí unha moción pensando poder chegar a un acordo, pensando poder levantar este servicio e que houbera unha resposta axeitada. É dicir, claro que afortunadamente na Ribeira Sacra non necesitamos só dos seus catamaráns para funcionar. A Ribeira Sacra é un destino que está ben artellado, un destino que se promociona ben solo e que ademais hai unha resposta moi positiva da Xunta de Galicia. Por tanto, afortunadamente, porque se de ustedes dependéramos, xa non existíamos. Esa é a súa realidade. Eu insisto en que querer é poder, que hai voluntade para que isto funcione, o fin de semana se pode estar funcionando o servicio. Xa sei e xa vexo que usted e o seu goberno non a teñen. Claro está que, como non naceu esta idea de ustedes, como este non era o seu proxecto turístico, o gran proxecto turístico para a provincia era o kilómetro cero. Un programa sólido, solvente, que lle gustou a todo o mundo, incluída a xusticia, non? Por iso rematou como rematou. Espero que non intenten acabar con este servicio como acabaron con outros. Por tanto, insisto e a que reflexione e a que pense na Ribeira Sacra e que entre todos intentamos que para o fin de semana haxa unha resposta e os barcos poden sair. Moitas gracias. Ben debatido, pasamos á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Encima. Queda aprobada a moción. 17. Seguinte punto. O sétimo, dar conta da resolución da Presidencia pola que se ascribe o señor diputado José Antonio García López, membro do Grupo Provincial Popular á Comisión Informativa do Goberno Interior e Relacións Institucionais. Seguinte, 18º, dar conta das resolucións da Presidencia correspondentes adoptadas durante o mes de setembro desde o número 2767 ao 3099. 20 robos e preguntas. Consta unha pregunta do Grupo Popular. Hai unha pregunta do Partido Popular, que vai contestar a diputada de Economía. Había unha pregunta relativa á presentación do orzamento para o 2018 e dicirlles que estamos traballando na elaboración do proxecto e que imos intentar presentalo e aprobalo tamén o antes posible. O antes posible podemos interpretar no vindeiro pleno?
Bueno, pois se non hai máis asuntos, levantamos a sesión.